De todos é ben sabido a situación acontecida derivada da dana, bueno, en Andalucía, en Valencia, pero sobre todo en Valencia e Castela-A Mancha, o número de falecidos que houbo e todos os danos materiais ocurridos, pero desde logo o máis importante é o dano persoal. Polo tanto, eu agradezo e solicito si todos e todas queremos guardar un minuto de silencio, que a mí me parece máis apropiado. Un momentiño. Non está. Está aí. Despois, ao remate do pleno, se temos ocasión, antes das 12, ou se estamos no pleno, suspendémolo a efectos de tamén facer un minuto de silencio no exterior, e xa están avisados os funcionarios. Bueno, comezamos. Moitas gracias. E, por suposto, creo que falo en nome de todos e todas, expresar a nosa solidariedade e trasladar que o que se organice o Concello estará disposto a colaborar unha vez que estén artellados os medios por outras administracións e por outros colectivos e que nos dean indicacións, porque como todo mundo ben sabe, o traballar ao tolo non ten sentido, que damos a espera do que se nos indique de que é o que precisan nesa zona devastada. Considero que é o máis correcto. Facer un traballo sin ton ni son non nos leva a nada. Creo que o que nos temos é que sumar as necesidades que esas cidadáns de Valencia e de Castela Mancha precisen cando este artellado algún tipo de mecanismo para coñecer cales son as súas necesidades e carencias. Moitas grazas. Ben, pasamos ao pleno en sí. A aprobación da acta da sesión anterior. Non sei se hai algunha modificación, engádega ou algo que aportar sobre este acta. Don Ramón? Don Serafín? Partido Popular? Nada. Votos a favor, polo tanto? A favor. Pasamos ao punto número 2, que é o expediente 9025, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa de prestación de servicio de abastecemento de auga. Pois ben, como ben todos saben, todos os anos se modifica por motivos contractuais o que é este prezo, esta taxa, conforme o IPC que vai de setembro de 2023 a setembro de 2024. Como dixen antes e reitero, é unha obriga contractual derivada do convenio ou contrato con Viacua, e neste caso é do 1,5%. Vostedes teñen aí as táboas, bueno, os importes están indicados no ano 2024, o que pasaría a ser no ano 2025. Don Ramón. Sí, bos días a todas e a todos. Dentro do noso grupo tamén queremos expresar a solidariedade coas vítimas e afectados polo que ocorreu estes días en Valencia, en Castela-Mancha, en Andalucía. Expresar o noso desexo que non volvan a ocorrer estas catástrofes naturais que, aparte de danos materiais que da vida das persoas, tamén levaron consigo moitas vidas humanas. E con relación ao punto, pois, nada, decir que, como sempre, todos estes anos absterémonos porque isto é algo heredado dunha concesión que se fixo no seu día e, polo tanto, nos vamos a opoñer porque legalmente ten que pasar a aprobación do pleno, pero sí que non foi algo
no que nós tivéramos negociación sobre este tema como o seguinte punto da orde do día. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Daniel, se quere engadir algo. Nada, simplemente sumarme as condolencias por todas as vítimas. Bueno, tamén lanzar un mensaxe reivindicativo de cara a que as administracións pois teñamos como prioridade atender as alertas que emiten os organismos técnicos para que non teñan lugar este tipo de desgracias. Con respecto a este expediente, bueno, pois remito a miña postura do grupo de goberno. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Serafín. Bueno, bos días a todas e a todos. Desde o BNG pois tamén nos solidarizamos co ocorrido no levante do Estado español e bueno, pois a nosa solidaridade pois cas víctimas e con toda a sociedade afectada por esta catástrofe desta dano que ocorriu estes días, non? Entón, eu simplemente reseñar que a veces cando hai quen pois cuestiona temas de cambio climático ou cuestións neste sentido, eu creo que hai que ter un mínimo de sentido común e ver que efectivamente pois os tempos mudan dunha maneira pois a veces demasiado drástica e que suceden cuestións que se nos escapan un pouco do raciocinio e do sentido común, pero en todo caso, xa digo, a nosa posición de apoio e solidaridade co acontecido esta semana. E xa no relativo ao punto que nos ocupa da modificación da ordenanza fiscal reguladora da tasa por prestación de servizo de abastecemento de agua, pois pouco que decir, visto o expediente, visto o informe de intervención, que amosa tamén a conformidade coa modificación desta ordenanza, pois concordamos coa modificación da mesma, actualizando estas tarifas en base, como se comenta, en función da documentación tamén realizada no expediente, en base ao incremento interanual do IPC de 1,5%. E, bueno, simplemente decir que, efectivamente, cando si este IPC en algún momento fose negativo, pues habría que tamén tomar ese acordo de rebeixar esa cuota e nós non temos moito máis que cuestionar ao respecto. Estamos de acordo ca modificación da ordenanza. Grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o vocera do Partido Popular. Buenos días a todos y a todas. Solamente cojo la palabra en este momento como portavoz del Partido Popular para trasladar las condolencias al Levante, en especial a Castilla-La Mancha y a Valencia, que desde aquí pues estamos en disposición de cualquier cosa a través del Concello que se necesite pues para apoyar a todas las familias de esos fallecidos y a los que están pues en este momento casi sin nada, por así decirlo, que hay muchas familias. Todo nuestro apoyo desde el Partido Popular y le paso la palabra a mi compañero Ramón, que es el que va a defender este punto. Gracias. Moitas gracias, don Machel. Moi bons días a todos e a todos. Bueno, eu, o mismo que o noso partido tamén, mostrar as condolencias personalmente tamén. Pero bueno, tal como vai a deriva económica dos veciños deste Concello, creemos que sería xusto incluso que na proposta de alcaldía se incorporara un desconto do recibo proporcional ao tempo que os veciños non poden disfrutar do servicio cobrado, dado que últimamente estáse a presentar múltiples averías. Na parroquia de Piñor, mínimo de 3 en pouco tempo, en Loiro, a rede que está feita por os veciños no seu día está moi bella e sufre averías tamén constantemente. En Ventraces máis do mesmo, donde ademais conviven unha rede moi bella, outra algo máis nova, bueno, cando é preciso subir a presión por as necesidades, pois supoñen un risco a fiabilidade das instalacións. A parte temos parte da rede todavía en fibrocemento, bueno, observado incluso por mí mismo, que na Valenzá, despois de levantar unha beira rúa, pois, bueno, volveuse a tapar e deixouse o fibrocemento, é dicir, non... Bueno, unha ou varias, pero, bueno, esa sí que a vin. Tamén hai outras deficiencias, como as tubaxes a carón das residuais, é dicir, que en moitos puntos hai un risco sanitario que conleva, bueno, pois é un problema bastante grande, incluso hai bastantes perdas de auga que botamos de menos, entón, un estudio técnico financiero que nos podría
saber efectivamente o que pagamos, se vai acorde aos recibos, bueno, ademais saber se os litros suministrados de depósitos aproxímanse ao que se factura directamente aos veciños. Bueno, entre outras causas, o noso voto de cara ao que está bueno, esta modificación vai ser en contra, dado que aquí sí que sería un voto vinculante, non como en outras mocións, que, como ben dixo o alcalde, simplemente era, bueno, que non era vinculante o voto, entón, por eso. Aparte que, bueno, isto xa supón para ir facendo, como vamos a modificar varias taxas, ou intentalo, pois, bueno, que sepades que nunha casa media aquí falamos dunhos 15 euros, máis ou menos, que ao mes. Ten que ir rematando, don Ramón. Bueno, supón algo tamén. Grazas. Dona Victoria, quere falar vostede? Sí, bos días, moitas grazas. Bueno, transmitir tamén as condolencias polo que sucede en Castela-A Mancha, polo que sucedeu por tantas vidas perdidas e por a situación calamitosa pola que están pasando. En resposta, bueno, a Serafín, decirlle que se a taxa é negativa tamén ven a pleno e tamén se aplica, xa pasou, creo que hai un par de anos, non? O IPC negativo. E aplícase tanto positivo como negativo. Respecto ás cuestións que plantexa Ramón, pois dicirlle que bueno, que Viaco asumiu unha externalización que foi efectuada polo Partido Popular vai non sei quantos anos, hai 18 anos ou non sei, hai un contrato xa daquela época no que se prescribían unha serie de obrigas, e entre as obrigas está sustituir as tubaxes cando sea necesario e arranxar as averías. As averías prodúcense por moitas razóns, non sempre é porque teñan as tuberías e o material de fibrocemento, pode ser por moitas razóns, por presión, porque son antigas ou por múltiples cuestións, ou porque hai moitos consumidores. En Piñor moitas das averías é porque hai moitos consumidores que bueno, que o uso das tuberías é relativamente superior ao haber tantos usuarios e usuarias. Bueno, nós descargamos toda a responsabilidade, evidentemente, nunha adxudicación a unha empresa externa como é Viacua. Temos unha relación fluida con esta empresa para que solvente todas as cuestións relacionadas co adecuado servizo de prestación de abastecemento. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Ramón, quere vostede intervir de novo? Sí, interveño máis que nada, porque como isto é grabado, non? Sí. Pois para que a xente se entere. Señor Lloves, ao principio pasaba, pero cando di vostede que se van votar en contra do que fixeron o Partido Popular, porque este convenio é do Partido Popular, esta concesión fixo o Partido Popular. Quen lle permitiu meter tuberías ruís en moitos sitios foi o partido que estaba no goberno, o Partido Popular. Entonces, primeiro pida o contrato de concesión e todas esas obrigas que hai ou que non hai, e empece por aí. Despois estamos de acordo con todo o que di vostede que hai que solucionar, pero de momento é unha concesión que fixo o Partido Popular. Entendo que vostede non estaba nel, pero aquí hai xente que sí estaba nel. Entonces, non poden votar en contra de algo que foi contratado daquelas. Que unha abstención pareceme normal, pero non digo que estivese vostede, doña Chelo, pero vamos, estaban outros. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Daniel, quere engadir algo? Don Serafín? Nada, simplemente con respecto que di a señora Teniente Alcaldesa, a ver, que a reflexión que facía o BNG non era unha pregunta, mas ben era unha reflexión en alto de algo que entendíamos que era evidente e que vostede tamén nos constata, pero nada máis, correcto, gracias. Moitas gracias. Prosigue vostede, don Ramón. Bueno, se non entendo mal, Viacua efectivamente leva un mantemento, pero non a sustitución de todo. No meu traballo pois paso o mismo. Unha cousa é cambiar o equipo e outra cousa é mantelo. É dicir, Viacua vai facendo remendos sobre que está feito. Efectivamente, era un contrato a 25 anos, deben dir 18, pero
eu, por lo menos por o que teño entendido, e o que teño comprobado personalmente, incluso supoño que moitos dos nosos veciños, a forma de atender as averías é en tempo e forma. Requiren normalmente un movimento de maquinaria, ten un tempo, pero bueno, remendan aquí, remendan alá, e ao mellor igual se trataba de modificar a rede inteira ou en parte. Ir pouco a pouco. Son obras que non se ven, pero que son precisas o acometelas. A verdade é que non sei exactamente se a tiña que facer Viaco, eu creo que non, porque a sustitución dunha rede é distinto a un mantenimento. En principio, pois, nada máis. Moitas grazas. Quere vostede intervir de novo? Sí. Bueno, dicirlle que evidentemente o Concello de Barbadas está facendo sustitucións de redes enteiras, que eso sí que ten que facer esas obras globais, tenas que facer o Concello de Barbadas, pero teñense feito sustitucións, por exemplo, na Rúa Areal, que eu lembre, que se teñen feito varias sustitucións en diferentes tramos da Valenzá. Ao final, na zona de Viacua, estáse facendo sustitucións agora na Rúa do Viso, fixéronse sustitucións en Loiro, de memoria non lle lembro, pero evidentemente o Concello está facendo obras de sustitución para abastecemento e saneamento. Fíxose unha dotación dun novo grupo de presión en Vista de San Benito para servir ás persoas que vivían nas zonas máis altas. Entonces, evidentemente, a política do Concello de Barbadás, o que é a decisión do goberno de investir en abastecemento e en saneamento, está aí á vista. Acaban de empezar as obras no Camiño do Barro, que había un gran problema tamén, sobre todo e fundamentalmente con aguas pluviais. Estánse facendo renovacións de tuberías enteiras. Á vista están as tuberías que se mercaron para levar a cabo esa obra. Entón, o Concello de Barbadas, en principio, está facendo, na medida da súa disponibilidade económica, obras de abastecemento, como está facendo obras de aglomerado, de reforma de parques e de reforma de centros sociales. É a política que ten este goberno progresista. Grazas. Engadir que tamén se cambiou, por exemplo, todas as tubaxes no que é o entorno do Parque Bamonde. Por exemplo, que houve un problema grave ali, que viña de moitos anos atrás, rompeu e arranxouse. Entón, todo o que é necesario modificar estáse modificando. Votos a favor. Abstencións. Resto. Por lo tanto, votos en contra non hai. Claro. Pero pensei que levantaran a mão de abstención. Abstencións, e digo en contra. Grazas. Pois pasamos ao punto número 3, que é o expediente 9028. A favor. A favor. Expediente 9028, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa pola prestación do servizo de vertidos de augas residuais. Pois a motivación é a mesma, o IPC é o mesmo, o contrato é o mesmo, o período é o mesmo e as circunstancias son idénticas, polo tanto a argumentación é a mesma. Don Ramón. Sí, neste punto dicir o mismo de antes e aparte reivindicar que todavía hai xente que non ten acceso á rede de abastecemento. Por lo tanto, contando que esa cuota vai co recibo da auga, pois é obriga do Concello cuanto antes subsanar eses cidadáns ou cidadanía que non ten acceso á rede de abastecemento. E tamén, con relación ao punto anterior, tamén é obriga da empresa suministradora do servicio de augas garantir unha presión mínima e subsanar aqueles lugares onde non chega esa presión en determinadas épocas do ano, sobre todo. Moitas gracias. Moitas grazas. Don Daniel. Ben, gracias. Pois exactamente o mesmo que antes, bueno, unha obriga legal, pero para que conste, gustaríame facer unha reflexión, non casi unha reflexión, sino casi unha petición, falando do saneamento. Pois os que estamos traballando a diario na rúa, vendo as problemáticas que xurden no saneamento, moitas veñen derivadas por mal uso do mesmo. E isto, bueno, pois hai que darlle un tirón de orella, se me permite a expresión, a moita veciñanza que aínda segue utilizando os váteres como se foran contenedores de lixo. E é unha realidade que hai que plasmar, que hai que comunicar.
podería aquí facer un repertorio amplo de cousas escatolóxicas que se atopan no saneamento, e iso evidentemente non crece aí, non nace aí, sino que é verquido pola cidadanía e hai que facer ese labor de concienciación e a cidadanía reflexionar acerca de que se o saneamento está fallando en moitas ocasións é polo propio mal uso que se lle dan. Gracias. Moitas gracias. Don Serafín, está no seu turno de palabra. Sí, ben, desde o BNG, pois, a repetir un pouco a argumentación do punto anterior, porque efectivamente non ten grandes, non ten diferencias. Simplemente dicir que efectivamente eu creo que os concellos, e o BNG así o considera, ten que estar tamén fundamentalmente para este tipo de cuestións, para levar o abastecemento e o saneamento, a iluminación, este tipo de servicios públicos, que é onde hai que facer o esforzo prioritario para que isto chegue a toda a veciñanza, e que a veciñanza teña uns servicios públicos de garantía destas cuestións que estamos falando, de abastecemento, de aguas residuais, de saneamento, de iluminación, de acentamento viario, para este tipo de cuestións e para as que debe estar efectivamente un goberno, e a veces podemos estar tamén para outro tipo de cuestións, pero que son logo anecdóticas. E sobre isto é sobre a que hai que reforzar os esforzos de goberno. E entón son cuestións que efectivamente donde o saneamento pois non funciona de unha maneira precaria, ou sabemos que hai determinados tramos donde pois cando hai enchentas porque non hai esa separación correcta de pluviais e de fecais, pois hai levantamentos de arquetas e isto vai aos regatos, e son cuestións que son sabidas por todos e todos nós, na beira do regato dos Muiños, de conducións que baixan despois cara de Dar de Ourense. Este tipo de cuestións son sobre as que entendemos que efectivamente hai que traballar para mellorar este tipo de problemáticas, e despois tamén a propia veciñanza, que a veces pois está en situación onde este saneamento pois ten certas precariedades ou non o teñen, pois hai que buscar tamén alternativas para que todo o mundo teña estes servicios en primeira orden e en orden. E depois xa con respecto ao punto, por nós, xa digo, de acordo tamén coa cuestión, como falábamos, e simplemente é unha reflexión así tamén que facemos do BNG, non? Que a veces nos congratulamos que efectivamente estas empresas teñan estas ordenanzas que permitan que en función das fluctuacións do IPC se adapten estas tarifas e podan manter o día este tipo de cuestións, e isto quen dera que moitas veces tamén na gran maioría dos casos a clase traballadora deste país pudera tamén estar en condicións de manter unhas condicións de nivel de vida, a vida sube uns porcentaxes elevadísimos, o traballador, a traballadora deste país pois se queda moito por debaixo destes porcentaxes e perdemos poder adquisitivo ano tras ano e temporada tras temporada, é dicir, onde cada vez, e hai informes de determinados organismos oficiais, onde pois hai centos de miles de persoas, sobre 700.000 persoas en este país, en Galiza, pois xa en situación de precariedade, en situación de vulnerabilidade social e económica. E entón, eu creo que, estamos a favor de que efectivamente se fagan estas cuestións que as empresas suministradoras, pero que tamén deberá isto, digamos, ser retroactivo ao resto da sociedade, que moitas veces, como acabo de explicar, non é así. Grazas. Moitas gracias a vostede. Ten a palabra don Ramón. Bueno, en canto ao punto anterior, pois precisamente na Rúa Real, onde dicen vostedes que se sustituiu parte, supoño que efectivamente sí, do fibrocemento, pero hai unha parte que non, e de feito aí sí que o vin eu tamén. Tamén houve quen mo comunicou, por eso vin. En temas de presión, que Ramón, que debe de garantir Viacua, pois a veces debido á fragilidade da rede, se te metes máis presión rebenta por outro lado. Por tanto, hai que ir sustituindo efectivamente moito máis do que está facendo o goberno, eso seguro, senón non habería todas esas averías. En cuanto a augas residuais, seguimos con subas. Como na anterior moción, votaremos en contra, que é unha forma de poñer por riba da mesa as deficiencias observadas por todos. Vou a relatar algunhas. En dous povos que teñen fin de tubaxes de augas residuais sin enganchar directamente a tubaxe que vai á depuradora, esos dous povos terían que velo. En Loiro incluso hai uns sifóns tamén que non van ben, igual que o bombeo de Pontón, igual que na Valenzá, inda que mediante unha subvención xa se está a dimensionar correctamente a tubaxe nunha zona en concreto.
pero, bueno, creo que ainda habría que seguir revisando máis puntos, incluso porque acaba entrando en garaxes, a veces non son solo de residuais, pero, bueno, serían pluviais tamén, a verdade que sí. Tamén, eso, pois, o que decía Ramón, que hai veciños que creo que non poden verter, inda que o estén pagando, bueno, buscarlle solucións, inda que en algún lado sí que sei que se buscou, pero, bueno, faltarán máis. Cóstanos tamén que, eso, gran parte das pluviais se xuntan cas residuais, o cal dificulta máis a súa depuración, incluso, pois, bueno, non chega a tubaxe nas grandes enchentas, eso está claro. Por certo, ir unido ao recibo da auga con este de augas residuais, pois habrá veciños que tampouco se está aplicando esta taxa. Polo tanto, creo que tampouco está ben. Xa que vamos modificar outras cousas, ao mellor tamén se podía tocar eso. Pedimos eso, que como no punto anterior, que habrá moitas obras que podan ser moi fermosas, que fan falta tamén, pero que tamén hai que destinar un porcentaxe grande a estas obras útiles, que alargaímolo todo a agradecer. Aquí tamén xa vamos noutros 5 euros máis ao mes, que serían 10 euros bimensuales, para unha casa media que consume uns 20 metros cúbicos, perdón, de auga. En principio, nada máis. Moitas grazas. Pois ten a palabra dona Victoria, tenente alcaldesa. Moitas grazas. Pois nada, o Partido Popular poucas leccións lle pode dar a este goberno en depuración de augas residuais, porque nos colocaron unhas depuradoras de color verde moi bonitas por en diferentes puntos do concello que nunca foron eficaces. De feito, agora os expertos están nos recomendando, e os técnicos están nos recomendando que é mellor retiralas. Aquelas, non sei se lembran, aquelas depuradoras que había comprado o Partido Popular, José Luis Baltar, casi non me acordo, casi digo José Manuel, José Luis Baltar, que había incluso chegado a judicializarse este asunto por un presunto fraude, creo que era, por decirlo finamente. Efectivamente, estánse facendo obras de saneamento na Rúa Areal, cambiouse a tubaxe, que se levantou, na rúa onde se levantou, onde non se levantou a rúa, onde non se escarbou, non se cambiou a tubaxe, onde só se cambiou loseta, porque non estaba previsto no proxecto. Nós temos que cumplir escrupulosamente o que din os proxectos. Xa nos salimos do proxecto pagando con fondos propios esa obra fora da obra. Entonces, como comprenderá, estamos facendo todos os esforzos para cambiar as tubaxes unha vez que se levanta a acera. Cando se levanta a acera? Se non se levanta, claro, se só está recollida a colocación de loseta, pois non imos facer. En Piñor, obras de saneamento, acabase de facer unha obra co último plan provincial, aquelas migallas que nos daba a Diputación, acabamos de rematar ese plan provincial para dotar de saneamento unha zona, e iremoslo facendo progresivamente naqueles lugares onde efectivamente os veciños lles resulta complicado acceder á rede xeral, pero como ben vostede sabe que hai unhas distancias mínimas para que o veciño se conecte á rede xeral e esas obras corren pola súa conta. Na súa crítica é bastante impreciso, entonces fala aí, fai críticas, pero non di os lugares, o sea, unha crítica política ten que ser, pois lugar tal, Santa Uxía hai un problema cunha depuradora, en tal sitio hai outro problema, dígao claramente, non o deixe aí no aire, máis que nada tamén para que o sepan os veciños e veciñas, a min non me doen prendas decir que se teño que recibir unha crítica, recibimos unha crítica, non hai problema. Fala vostede tamén de que hai veciños que están pagando o canon de saneamento e non están vertendo. Precisamente para eso se vai a unha das razóns polas que se modifica a taxa de recollida de residuos, que onde se van a detectar, e por eso se vincula a auga, que é o tema ao consumo de auga, que é o tema que falaremos no seguinte punto. Precisamente detectáronse 300, non sei se estuvo vostede na comisión informativa, detectáronse 300 viviendas que teñen auga propia e non están pagando lixo. Entonces, agora ao detectarse esas 300 viviendas que non están pagando lixo, tamén se van detectar pois se hai calquer tipo de enganche ilegal ou ao mellor tenselle que descontar, porque efectivamente non verten. Entón, eso xa son cuestións técnicas que son os técnicos os que nos aconsellarán como hai que facer tamén fiscalmente con este asunto. Ten que rematar, dona Victoria. Non, xa está. Moitas grazas. Ben. Pois prosigo brevísimamente. Vamos a ver, en primeiro lugar, o canon da auga non é un canon, non é o segundo turno, é a primeira. Entón, corresponde a vostede, disculpe. Voulle contestar un momentiño
a don Xarín, porque tenme un pouco trastocado, porque agora falou que o Concello está para a luz, a auga, o lixo, o abastecemento, o saneamento, e calificou o resto de cousas de anecdóticas. Faga memoria os 4 anos que estuvo no goberno manexando o 45% do orzamento deste Concello, cantas cousas anecdóticas gastou o Bloque Nacionalista Galego. En cantas cousas anecdóticas. Pero bueno, xa nos están acostumados a cambios así deste tipo. Con relación ao tema, puxo sobre a mesa o tema do abastecemento porque está unido, as pluviais están unidas ao abastecemento. Hoxe síguense facendo casas novas con todos os permisos e con todos os requisitos legais e todo, estánse metendo tamén as pluviais ao abastecemento porque en moitos lugares non hai na rúa non hai tuberías pas limpias, pero é que é imposible casarse, pois non creo que chegue o orzamento deste Concello para pagar. Pero, sin embargo, aí podese urbanizar. E claro, as augas, a única solución é se botan por riba da rúa. Pero eso non se pode facer tampouco. Polo tanto, é ao fío do que falou antes Dani, cando hai estas enchentas, estas tormentas grandes, a xente ten que estar alertada, sobre todo das zonas baixas, onde se xuntan as tuberías do abastecemento, o sea, do saneamento, porque aí vai haber enchentas por o tema de que veñen as augas pluviais que agora non as podemos sacar para outro lado. Entón, esa xente ten que estar alerta porque seguramente se encherán os baixos como pasou hai 5 ou 6 anos aquela tormenta grande, que foron 40 minutos chovendo de reloj. Eu falo por onde sei, tanto en Parada como en Piñor. En Piñor o chalé que está ao lado do local social encheuselle o baixo hasta 1 metro e pico de altura, porque claro, a tubería, ali xuntanse as tuberías todas, non dan tragado tanta cantidad de agua, a agua empeza a ir para atrás, e os primeiros que apagan son os que están máis cerca. Por lo tanto, esa xente debe estar alerta, sobre todo cando ven unha tormenta destas. Daquelas foron 40 minutos chovendo. Si ven unha cousa así parecida ao que pasou en Valencia, eso afectaría a moitísimas máis vivendas. Entón, esa xente ten que estar en alerta de que están nun sitio que, si ven algo así, nadie vai, o sea, é imposible facer nada. O sea, vai a pasar. Entón, teñen que ser conscientes de cando hai esas tormentas e esos fenómenos. Moitas gracias. Moi brevemente, don Dani. Sí, moi brevemente. Para contestar a isto, tanto Concellería de Obras como Concellería de Emerxencias temos coñecemento, por suposto, de aqueles puntos máis conflictivos das redes de saneamento que sí que veñen, como ben dixo Ramón agora, cando esas enchentas, pero insisto tamén que a maior parte desas enchentas, cando se producen e verquen fora, é precisamente por non só a capacidade de drenaxe da propia conducción, sino tamén porque se arrastran eses residuos que non deberían arrastrarse na rede de saneamento. Moitas gracias. Moitas gracias. Don Serafín. Sí, nada. Bueno, reiterar a nosa posición política inicial na primeira intervención, simplemente para contestarle ao portavoz do Partido Galego, que, bueno, eu creo que, señor Ramón, vostede, sinceramente, creo que vostede ten un trauma con paso do BNG polo goberno deste Concello. Tuvemos 4 anos co PSOE, vostede ten un trauma. Vostede ten que facerse mirar esas cousas, porque non é normal, é que, vamos a ver, eu falei das cuestións prioritarias que ten que ter un goberno, evidentemente. Ora, o BNG estuvo, bueno, vou deixar esa cuestión porque eu creo que está falado e requete falado, é dicir, fágase mirar esas cousiñas, vale? Porque está actuando igual que actúa o Partido Popular en outras instancias, vexas na Xunta de Galicia, donde sigue acusando o BNG e subsidiariamente tamén o PSOE do goberno bipartito de 4 anos ata da morte de Kennedy. É dicir, vostede sigue na mesma cuestión, non un posicionamento similar. Fágase mirar ese tipo de cuestións porque non é normal, entende? Nada máis, grazas. Moitas gracias. Don Ramón Lloves. Bueno, moi boas. Mire, xa levan 11 anos gobernando, van para 12 e máis, e bueno, efectivamente, ao mellor pois xa fallarán esas depuradoras,
no seu día, ao mellor, pois, houve algunha investigación, non o sei, non debo de chegar a moito, que a verdade que non recordo tampouco, porque non estaba no mundo político, pero bueno. Por outro lado, migallas de Diputación, ahora xa non hai tantas millagas, é dicir, bueno, migallas, perdón. Pois bueno, acaban de unha modificación de crédito, van nos chegar 60.000 euros para un alumeado, don Ramón, que foi moi demandado por vostede, e con razón, teño que decir. Por outro lado, tamén 60.000 euros para unha rampa na Valenzá, 150.000 para ampliación do polideportivo, antes de nada 70.000 para abrir as rúas da Calzada Romana, bueno, suma e sigue, é dicir, que últimamente, a parte do plan provincial, que vostedes escollen donde queiran guardar os cartos, non? En cuanto a mezclar nas augas residuais algo de pluvial ou auga un pouco máis limpa, creo que é necesario para que arrastre algunhas outras cousas. En cuanto aos povos, voulle poñer nombre, que é Sobrado do Bispo en Piñor. Vale, é dicir, hai dúas tubaxes que rematan e levan un tempo sin vertendo, pois, eso, a un sitio incontrolado que habría que acometer unha obra, ha de ser moi cara, pero bueno, hai que facela, ou buscar a forma de facela. En principio, pois, nada máis. A ver, sigo reiterando que ata o ano 2023 era cando ve o último plan provincial, creo lembrar. Pois eran migallas, sí. Que iso é un dato obxectivo que o seguirei dicindo hasta la muerte, como se diría vulgarmente. Eran 48.000 euros que nos daba a Diputación, nos daba 48.000 euros. Ahora, por unha redistribución justa, nos dan, pues, 400.000 ou 500.000, lo que nos corresponde, por justicia. E é máis que deberíamos reclamar os atrasos, como lle dixen un día ao propio presidente, que lle íbamos reclamar os atrasos, con un pouco de ironía, evidentemente. Ten vostede información privilexiada, señor Moncho López. Xa sabe de que van vir para aquí subvencións nominativas que ainda non foron comunicadas oficialmente ao Concello. Pero bueno, alegrámonos. Do tema que fala vostede de Ramón Padrón, de que el pediu a iluminación para a parada, é que os concelleiros que están na oposición están para eso. Para pedir, non é por defendelo, pero están para pedir, vostede pida. É que, mire, vostede dime, hai unhas tuberías que están estropeadas en Sobrado e en Piñor, é que Sobrado é tan grande, e Piñor é tan grande, Sobrado é a terceira parroquia, Piñor é a segunda, é tan grande que, bueno, xa o falaremos en privado, se quere, xa me dice a ubicación. E despois, gustaríame aproveitar este punto para facer un chamamento á veciñanza, para que deixe de usar toalliñas, por Dios, xa se teñen feito campañas por parte de Viacua, por parte dos concellos, nós creo que tamén en algún momento fixemos algún aviso á veciñanza, algún comunicado, porque precisamente esas toalliñas son as que obstrúen, como ben decía o compañeiro Daniel Rey, son as que obstrúen as tubaxes, e todo eso vai ao río, vai ás tuberías, e vai ás depuradoras, e obstruye as depuradoras, e as depuradoras todo iso ten un custe, e quitar esas toalliñas e limpar esa chegada deses elementos extraños á depuradora, pois ten un custo. E despois un tema fundamental do que lle quería falar é que é un obxectivo prioritario para este goberno construir un tanque de tormentas aquí na Valenzá precisamente para afrontar as posibles pluviais que veñan desa forma que están vindo últimamente as tormentas, as treboadas. Entonces ese tanque de tormentas xa está fixado nun proxecto que temos en común con San Cibrao e Camerca. Entonces, aparte de incluir sendas peonís e intervencións medioambientais, incluye precisamente o tanque de tormentas na Valenzá, incluye unha intervención no regato da Anguía que trae aguas procedentes da zona alta do Concello de Fincafierro, Parada e Piñor. Entonces, evidentemente, o saneamento preocúpanos e imos seguir traballando con saneamento, con pluviais e con abastecemento. Moitas grazas. Moitas grazas, dona Victoria. Iba a ser breve, intentarei ser breve. Bueno, primeiro, en canto ao alumeado de Parada, reclamouselle por escrito, exactamente, Fincafierro Parada dese treito. Presentouse unha pregunta e unha petición por parte de dona Marga Pérez na anterior legislatura. Foi rexeitada. Entón que lles quede constancia. Foi rexeitada negándose a facer esa obra, considerando que non era propia da Deputación.
Entón, a todo lle hai que poñer o nome e o seu cascabel. Esta xestión conseguiuse, grazas, por suposto, a proposta de don Ramón e a insistencia deste goberno. A insistencia deste goberno. Insistencia, pero foi rexeitado inicialmente, dona Chelo sábeo perfectamente, porque as preguntas chegan ya ela tamén e as respostas tamén. E a información, porque foi feita, se non recordo mal, tamén de viva voz no pleno da Deputación e foi rexeitada. Entón, isto é insistencia do goberno municipal. Non é que aquí veña porque si, escudábanse en argumentos técnicos, cousa que agora parece ser que esos argumentos técnicos xa non valen, son o contrario, gracias á xestión gubernamental e de don Ramón tamén. Tormentas, hai que ter presente que as tormentas existen e a orografía deste concello é a que é a que é. Entón, evidentemente, si en todos os lugares houbera tubaxes a caídas non había ningún percance, pero iso non é posible nin viable. Nin posible nin viable, porque as treboadas veñen como veñen, teñen as características e as condicións que teñen, e a orografía de Barbadas é a que é, así. E todas o sabemos. En relación ao tanque de tormentas, decirlles que o Partido Socialista levará unha emenda aos orzamentos de Galicia para precisamente que se faga ese tanque de tormentas. Lembrar tamén que hai un app do Concello de Barbadas, na que hai unha pestana na que se poden trasladar ao Concello todas as incidencias que podan xurdir. E, finalmente, recordarlles que o carón da auga é unha lei do Partido Popular, por si non o sabía. É unha taxa imposta polo Partido Popular en contra de prácticamente todos os concellos. E, por último, as depuradoras en cuestión foron construídas haberá 20 anos con fondos europeos e moitas delas nin tan siquiera se chegaron a utilizar. É dicir, os proxectos que se fixeron aquí foron, no seu momento, absolutamente inútiles e, como ben dixo a señora tenente alcaldesa, non sei se aquí, pero noutros concellos, desde logo que foron judicializados por fraude. Instouse un expediente por parte da Unión Europea por fraude á Unión Europea. Non estou dicindo que fora aquí, pero que sí que creo que foi a Diputación a quen se lle abriu o expediente, porque creo que foi a Diputación a que despois asignou os fondos e os distribuiu. Creo que non teño nada máis en relación a este tema. No. Ningún. Votos a favor? Abstencións? En contra? Pois, moitas gracias. Pasamos ao punto número 4, que se modificou, teñen vostedes a orde do día, no que hai por parte do Partido Galego unha emenda de modificación ao punto número 5, que é a ordenanza reguladora de taxas por servizos de recollida de residuos sólidos. Simplemente aquí o que hai que votar é a procedencia e o feito de que esta emenda estea caída co punto seguinte. Por lo tanto, en emenda con relación a taxa fiscal, a ordenanza fiscal reguladora da taxa por servizos de recollida de residuos sólidos, vótase, insisto, única e exclusivamente si procede ou non procede en relación ao punto. Creo que non procede intervención. Non sei se alguén quere intervir en relación á mesma. Vostede quere expor a emenda? Vostede quere expor a emenda? Eu simplemente o debate creo que ven despois no seguinte punto. É simplemente que presentamos a emenda para como unha emenda, para o que consideramos oportuno, nada máis. Perfecto, pues moitas gracias. Non hai debate ahora mismo. No. Una pregunta. ¿Se va a votar por separado o la enmienda? A emenda, bueno, ahora vótase o feito de que se incorpore a emenda nesta modificación. Exactamente. A proposta de ordenanza. Xa queda incorporada, se é aceptado, a ordenanza. Incorporada. Temos que votar todos a proposta do Partido Galego. Temos que votar a procedimento da emenda. O sea, a aceptación da emenda. Si estamos de acuerdo con esa enmienda, quiero entender. No. Aquí o que se vota é si procede a emenda, si é procedente en relación ao asunto que se vai a tratar. Y mi pregunta es, ¿cómo se va a votar después? Ahora, Aclararme eu tamén, vamos a ver. Vamos a ver, aquí hai un punto que é a emenda. Ben, o seguinte punto é a modificación da ordenanza. Ben, si aprobamos
O sea, se agora se aproba a emenda, a emenda xa queda incorporada á modificación da ordenanza. Entendo que sí. O sea, entonces xa se deroga o que, o sea, Eses puntos da ordenanza que eses estaban... puntos xa son estes novos. Exactamente. Vale, ben, O sea, no seguinte punto, No, temos que votar todos. Xa estou dicindo que hai... Claro, Que si o Pau. claro. pódese debatir incluso. Por eso mismo. debatimos. Alcalde, lo que dice No mi tengo compañero claro, Manuel no tengo. tiene razón. A ver, el informe jurídico lo que pone Diego Dabel es que realmente hay que, votarla. Entonces, Sí, para sí, hay que que votarla, esto claro. quede derogado, esos puntos, Claro, quiero claro, entender claro. que el señor padre, Eu tamén entendo, sí. que quede derogada, ¿no? Por eso tenemos que votarla. Vótase e debátese a emenda. Queres? Vale, Despois, debátese a emenda. Ahora, Sí, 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 pues, sí. Vale, vale, le pone el informe Vale, jurídico. debate esa enmienda. Es debate y Sí, sí, sí. votación. Ben, Correcto. bueno, o que se... Despois vamos a repetir o mesmo, pero bueno. Sí, pero mellor agora o debate, claro. Sí. No, porque sí, porque queda, sí, que queda xa queda incorporado a ordenanza. Sí, se acepta, claro. Sí, se aproba. Eso, acertada e aprobada. Habería que aceptar primeiro a presentación da emenda. É o que estaba dicindo eu. A eso xa non o sei. Pero que estaba dicindo eu. Hai primeiro que aceptar a procedencia da emenda. A procedencia. Procede. Vale, pues entón son dúas votacións. Sí. Ben, Primeiro, a procedencia da emenda. É o que estaba Bueno, dicindo eu, despois decían vostedes tamén. E estábamos diga, entendéndonos. bueno, Primeiro pues, a procedencia. Interventora quere A ver, intervir. por favor, espera. se solicita a palabra, eu deixo. Prende. A ver, hay una propuesta. La propuesta la hace el gobierno y hay un grupo que presenta una enmienda. Entonces es el gobierno quien dice si acepta o no acepta esa enmienda. Que quieran justificarlo o no, pues eso ya es a gusto de los concelleiros. De que está cambiado de orden. Está cambiado de orden, claro. Porque está primeiro Pero cambiouse de orden para que unha vez aprobada esta emenda xa modifica o outro punto. Primeiro, votamos a procedencia. Un grave, perdón. Repetimos. Votamos todo. Non, é unha proposta do goberno. Entón, polo tanto, é o goberno que acepta a emenda. É así. No, votouse a inclusión da emenda, a aceptación da emenda. Xa estás cambiando o texto. Entón pasamos ao punto número 5. Pasamos ao punto número 5. A emenda incorporada. Incorporación de la modificación. Ya. Usted lea el informe jurídico de Diego Dabel, hay que leerlo, Yo porque lo leí, doña Chelo. claro, Pasa pues que hay es que interpretaciones es así. diferentes. Pone otra cosa distinta. Aquí, a ver, Se no caso admitida emenda, proceder a esa votación de emenda no sentido de modificar. a ver, lea aí, teño que buscar. Que di? Ahora debatimos É unha pregunta, non está Diego se no Concello Sí. Padre Sí, Nuevo? está. Está bajo, que estuve yo. Está baixo, sí, está. Decimos que suba. Es Non que é o normal. no, pero yo entiendo que, el informe que él hace no es lo que estamos haciendo realmente ahora. Creo entender, no sé, que nos lo Eu explique. primeiro entendo que di o informe é que se vote a procedencia. Eso acaba de ser votado, procede. No se incorpora, sino Pero que no nosotros tenemos que debatir y ver si realmente se incorpora o no. Quiero entender se eso. incorpora. Ahora, es una... No soy técnico, vale, pero para eso tenemos a Diego que nos explique. Como é, Eva? Que está modificada. La propuesta del punto 5 ya está modificada. A proposta, segundo os día interventora, a proposta do punto 5 xa queda modificada. Déjame seguir un momentito. Bueno, xa dixeches que subira.
De ser o caso, de ser o caso, Eu creo que, a ver, eu creo que esto se arranxa, o sea, eu creo que esto se arranxa dicindo nós a emenda que presentamos e motivándola e que haxa unha votación nada máis. no, a emenda en todo caso teria que ser aceptada polo goberno. Nada máis, sin votación, porque é unha emenda a unha proposta. E quen acepta sempre é o que presenta a proposta. Hai dúbidas sobre o procedimento. Si quere pode explicar o procedimento. Desde aí mismamente. Non sai aí. A ver, en tres momentos. Claro, por un lado está a aceptación proponente, que é o principio inicial. Despois hai un segundo momento que é a votación da emenda. E despois hai un terceiro momento que é a votación da proposta o resultado da emenda. Pero se a emenda se vota a favor, se introduce no texto, se non, se vota no texto. Primeiro, hai que votar a aceptación da emenda. Non se vota. Que a que ten que aceptar se introduce ou non a emenda. Unha vez que a proponente acepta ou non, se procede a deliberación e a admisión da emenda. Como está no informe, se vota a introducción da emenda e unha vez que se vota a introducción da emenda, se o resultado é positivo, se incorpora o texto para a deliberación do conxunto da proposta. Vale, pois así. En resumen, que expliques todo. Que expliques. A ver, a aceptación da emenda xa está desde o momento que ven no orden do día. Pero o trámite é ese. Agora votas as emendas, se o resultado é positivo, como dices, Pois agora no seguinte punto xa vai incorporar. Agora ten vostede simplemente Se non, o seguinte punto será como ven agora, ten que explicar a emenda e o goberno aceptala. Entendo que é o goberno quen acepta. Ou é o pleno? Gente da emenda que Por favor. Claro, que estou dicindo. É o goberno, claro, é o goberno que ten que aceptar a emenda. Pois volve a haber outra votación. Claro, Sí, efectivamente. claro, o goberno é o que acepta a emenda porque é o que fai a proposta. Acepta, despois hai outra votación na que xa... Se vota no debate de consulta. Exactamente. Vostede, se quere, expoña a emenda e o goberno acepta ou non acepta a Brevemente, porque pedimos a aceptación por parte do propoñente da modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa de recollida de residuos desta emenda, porque temos outros criterios que consideramos máis xustos e outra opinión sobre o tema. Moitas gracias. Moitas gracias. Dona Victoria. No, pero que vai ao seguinte debate. Chelo, non alíes. Ora eles sabrán se o goberno acepta a emenda do Partido Galego. E agora pasamos e debátese o conxunto incorporando a emenda. Bueno, pois a ver, votamos a... Pero xa votamos antes, sí. Bueno, votámola de novo, veña. Veña, votos a favor da emenda. Vale, entón... Abstencións, perdón. Abstencións, xa está. Vale, agora pasamos ao seguinte punto. Deliberación da taxa en sí, da ordenanza fiscal en cuestión, incorporando a emenda presentada polo Partido Galego. Está aprobado. Está aprobado. E agora xa... A emenda, queda aprobada a emenda. A emenda que se incorpora a ordenanza. Está Diego de Abel. A ver, digo que nosotros ahora hemos aprobado esa enmienda. A introducción. Vale, pero después ahora vamos al siguiente punto de la orden del día del Pleno, pero si, a ver, si nosotros estamos de acuerdo con la enmienda y no estamos de acuerdo con la ordenanza, es incongruente. No, acabas de estar... Ahora mismo la Sí, enmienda... me entiendo. acaba- La enmienda está metida dentro de la... se ha cambiado. Está de antes en contra, xa está. Son cosas Ten- distintas, Ramón, son cosas No, distintas. vamos a ver, vostedes o que acaban de votar é a favor da incorporación desa emenda, da Claro, emenda, de pero non da ordenanza.
Votan a favor de que se incorpore. Eles votaron a favor de que Vale, de que se incorpore. incorpore, pero nada más. Aí. Vale. Pero poden votar en contra da ordenanza. Claro, E a enmienda dentro. claro. Vale. Pois Adela, Vale. por favor, non falemos todos en plan galiñeiro, porque senón non se entera ninguén. Xa que está aclarado. Acábase de votar a incorporación desta enmenda á ordenanza. E a partir de aí vostedes poden simplemente votar en contra, a favor ou o que consideren, incluída esa enmenda. Claro, da ordenanza en sí, porque isto non é a ordenanza, é unha emenda presentada por un grupo político. Tres puntos da ordenanza que presentaron eles. Votades a favor, en contra ou absteñedes. Nada máis. Bueno, está... Vais debatir con eles ou... Don Ramón, está votada a incorporación e agora procedemos a pasar ao punto seguinte, que é o da ordenanza, a revisión e a modificación da ordenanza fiscal reguladora pola taxa de servicios de recollida de lixo. Emendada xa, claro, por suposto, para eso iba no punto anterior. Pasamos ao punto 5. Comenzamos. A ver, que por aclarar, a enmenda, o que fai é modificar o dictame da comisión. Claro. Pero que non nada máis. O efecto xurídico da votación da enmenda é modificar o sentido do dictame da comisión para que o texto que se incorpora a debate, interpretación e votación no pleno sexa o texto da enmenda. Nada máis. Pois, entendido nos queda a todos e todas, creo. Moitas gracias. Ahora sí que pasamos ao punto número 5, que é o expediente 590, modificación da ordenanza fiscal reguladora da taxa por servizos de recollida de residuos sólidos. Ten a palabra a señora tenente alcaldesa. Moitas grazas. Pois ben, a subida do canon de Sogama, do que xa temos falado por activa e por pasiva, e a transposición por parte de España da Directiva Europea que obriga os concellos para repercutir o custo dos servizos en xeral e dos servizos de recollida de lixo en todos os concellos de Galicia e España, entre eles Barbadás. No caso concreto de Barbadás, a taxa actual cobre únicamente o 54% do custo do servizo de recollida de lixo. As cifras deste ano, que son unha estimación, indican que o custo real do servicio é de case 823.000 euros, e o que se recauda son 465.000. Outra consideración é o modelo de xestión de residuos de Barbadás, que está condicionado pola existencia dun contrato con GESECO asinado en 2007 e que está en vigor hasta 2032. Eso tamén limita calquera tipo de decisión que poda tomar o Concello. Ao contrario, que a inmensa maioría dos concellos de Ourense e Galicia, Barbadás decidiu non modificar a taxa de forma lineal, como dixemos xa na comisión informativa, pois esta fórmula a suba lineal gravaba por igual a todos os veciños, á marxe da súa capacidade económica, da súa capacidade de xerar residuos ou das súas prácticas medioambientais ou de sustentabilidade. O goberno local optou por aplicar unha fórmula máis equitativa, máis xusta, tanto ambiental como socialmente, que grave máis a quen máis contamina. Para isto recorreu a unha fórmula xa aplicada en grandes cidades como Barcelona, Zaragoza, pero tamén en concellos máis medianos, como pode ser toda a área metropolitana de Valencia. Decisións apoiadas polo Tribunal Supremo que pretendían rebaixar o impacto da taxa en función da premisa de quen contamina paga e viceversa. A taxa vincularase ao consumo de auga, como xa ben explicado en todos os informes que se lles deron en documentación para o Pleno e como foi debatido en comisión informativa, de tal maneira que quen faga un consumo razoable e sostible do recurso da auga tamén obterá unha rebaixa na taxa do lixo en relación á aplicación se a suba fose lineal. En calquera caso, pagará menos quen faga un uso menos sostible do recurso da auga, malgaste ou xere máis residuos, pagará máis. Pola contra, quen consuma auga dunha forma máis irresponsable pagará máis pola taxa do lixo, mesmo máis que o que correspondería se aplica unha suba lineal, é dicir, que sería unha suba igual para todos, tanto no medio rural como na recollida urbana da Valenzá. Na práctica, o resultado será que o 65% da poboación rural do municipio e o 72% da poboación da Valenzá pagará ata un 35% menos do que lle correspondería se a suba fora lineal. Esta é a solución que se está adoptando maioritariamente no resto dos concellos de Ourense e en Galicia.
quen exceda o consumo considerado razonable de auga, así como nos grandes consumidores, pagarán máis que o que lle correspondería se a taxa fose igual para todos. Esta fórmula permite, ademais, que quen mellore as súas prácticas medioambientais, que ese é o obxectivo da directiva europea, é dicir, que mellore as prácticas medioambientais e faga uso razoable e sostido da auga, tamén reducirá a súa taxa de lixo. Bueno, temos unhas táboas que ao mellor son máis cómodas para explicar. O consumo no rural, por exemplo, pasa de agora mesmo é 60 euros para todos os consumos, porque non está así diferenciado, perdón, e pagaría para entre 0 e 6 metros cúbicos, pasaría de 60 a 80, e despois pasaría entre 7 e 10, tería que cotexalo ca emenda que presentou o concelleiro do Partido Galego, e pasaría a 105 ou 110, non 105, e así sucesivamente en función do que xa vai explicar el máis polo miúdo para falar das cifras e do que vai subir. E na Valenzá, que é unha recollida diaria, por eso o custo xa viña sendo de 80 euros ata agora, que foi unha suba que se aplicou en 2007, o cual indica que son moitos anos sin actualizar estes prezos, co sobrecusto que durante todos estes anos houve que incorporar para o Concello, que tuvo que asumir todos estos sobrecustos non repercutidos na cidadanía. Pois pasará de 80 a 105 nalgúns casos, a 130 de 7 a 20, de 11 a 15 pasaría a 145, bueno, en función das reformas que se plantexan que ahora se refundirá en base a que foi aceptada a emenda. Moitas grazas. Moitas grazas. Don Ramón está no seu turno de palabra. Bueno, pois moitas gracias. Nada, chegando a este punto, despois de moitos anos de facer o contrato que se fixe aquí en Barbadás a unha empresa concesionaria do servicio de lixo, mal feito tamén, porque só pagaban os que tiñan contratada a auga da traída, os que non a tiñan contratada non pagaban o lixo, pero non por culpa deles, senón por culpa do Concello non haber feito un padrón de todo o mundo. E máis, calquera persoa que non tivera contratada a auga da traída e tiña que quixera vir ao Concello a pagar o lixo, non lle podían cobrar, porque non había ninguna ordenanza, nin había nada. Simplemente se pasaba por auga da traída, que era máis cómodo e punto. Bueno, ahora tócanos o marrón de subirlle un imposto por un servizo que dá o Concello a todos os veciños, porque durante anos non se fixo absolutamente nada, e agora, porque nos ordena a Unión Europea e máis pola subida da Xunta, pois non nos queda máis remedio que facelo. Ben, este goberno presentou unha proposta. Nós, desde un primeiro momento, tivemos sempre claro que o servizo do lixo debería ser recaudar o que se gasta, porque se deu unha concesión unhas condicións a unha empresa hasta o ano 2032, que tamén nos lastra, e, polo tanto, desde esa premisa, traballamos por aplicar esas subidas na medida do posible que sexa xusto para toda a cidadanía. A proposta que presentou o goberno non nos parecía correcta, presentamos unha proposta alternativa sobre 3 puntos que xa viron vostedes, foi aceptada. E congratulámonos porque non só foi aceptada polo goberno, senón que foi aceptada por toda a corporación. Polo tanto, creo que a consideran xusta, tanto o Partido Popular que votou a favor como o Bloque Nacionalista Galega que se abstuvo. Polo tanto, consideramos que ese cadro que o consideran xusto para aplicar, porque foi o que votaron fai un rato. Ese cadro que dice é que axusta as cifras que puxo o goberno sobre a mesa, considerámoslo xusto, toda vez que xa a Deputación tamén se move nos mesmos parámetros, e tamén incluímos unha premisa que sempre lle dixemos ao goberno que tiña que ser incluída para nos dar un voto a favor, que sexa que todos paguen o lixo. Todos paguen o lixo, quer dicir, a xente que non ten contratada, que son, creo que dixo, 300
300 fogares que non teñen contratada a auga da traída, pois que tamén o paguen. E van a pagar algo máis porque o señor Lloves aí tamén fan uso do abastecemento. Entonces, os que non teñen auga da traída contratada van a pagar algo máis en relación de lixo que os que teñen auga da traída, para tamén compensar que esa xente está utilizando o saneamento e ata agora tamén non o pagaban. Ten que rematar, don Ramón. Hai que lembrar aquí que é unha herencia das cousas mal feitas desde un principio. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Ben, desde o BNG, bueno, visto o que ven de acontecer no punto anterior, bueno, temos que facer unha reflexión seria sobre a necesidade de contar con un servicio de secretaría en este Concello. É dicir, no anterior pleno xa se falou do mesmo, de que se podía tirar da Diputación, de que habrá que agilizar os mecanismos precisos para que, pero non que nun Concello como Barbadas non pode estar en esta situación, porque ten que haber unha secretaria que efectivamente pois informe desas cuestións legais e nos clarifique por onde e como temos que encamiñar. É dicir, con todos os aspectos, é dicir, non me parece procedente e acabamos de ver unha evidencia moi clara e constatable onde hai que chamar a un técnico, onde hai que tal, por qué? Porque non hai aquí unha persona, pois non me parece ni medio normal. Despois xa, bueno, en relación tamén con algunha das cuestións que se plantexaron no punto anterior e que a veces tamén, bueno, vinculado a algunha solicitude que fan veciñas ou veciños de palabra na finalización dos plenos, e que o BNG pois ten tamén reiteradamente feito esta solicitude, e creo que é importante que isto se materialice, que é a limpeza dos rexistros das pluviais nos viais públicos. Algo que se fai noutros concellos, onde a empresa, onde o goberno lle exixe ou ten conveniado que a empresa concesionaria entrará dentro dese contrato que haxa unha limpeza anual, semestral, X, pero ten que haber unha limpeza desas residuas pluviais. Non pode estar como están en Barbadás. É que non é a rúa da Casa da Cultura, é que son todas. É dicir, é que hai registros onde se teñen de 8, 5 están tapadas, é dicir, de terra e de tal. Hai que facer esa xestión e hai que exixirlo ou facelo desde a propia institución ou exixirle a empresa que faga esta limpeza, como é debido, con aguas a presión, parándose en cada arquete e facendo esta limpeza. Porque senón depois non vamos a pensar a extrapolar a tal, pero se non hai uns registros necesariamente curiosos e adecentados, non cumplen o seu cometido. Bueno, e xa, centrándome un pouco máis xa no punto que nos ocupa, a modificación desta ordenanza fiscal reguladora da taxa por servicio de recollida de residuos sólidos, bueno, o BNG vende presentar unha moción en este Concello recentemente, creo que foi no pleno de xullo, non recordo, teria que revisalo, pero unha moción vinculada pois a donde cuestionábamos a subida abusiva do canon de Sogama, non? E hoxe, pois, non é que cuestionemos esa suba, que tamén, e xa o facíamos en aquel entón, o BNG xa en aquel entón plantexou as súas diferencias, o noso posicionamento a respecto do funcionamento do que significa a planta de Sogama. É dicir, a Xunta ten que plantexarse alternativas a Sogama. É dicir, xa non é que nos suban, que tamén. É dicir, é que o sistema de Sogama é contrario ao que pide a Unión Europea. Non é se estar... Serafín, ten que rematar. Sigo unha intervención, gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero do Partido Popular, don Ramón Lloves. Moi boas a todos. Pois nada, suma e sigue, neste Concello acumúlanse subas de todo tipo, escolas deportivas, de música, bueno, ao igual que o goberno do PSOE, que tamén subiu o IRPF, cotización da Seguridade Social, eliminación da reducción do IBE, según fontes, pois aproximadamente sobre 62 subidas. Isto ven que non, é dicir, está ben... Isto ven a que non cabe excusa de vir obrigado dunha directiva europea, dado que a norma non obriga, pero si sinala distintos instrumentos financeiros como as inversións en infraestructuras de tratamento de residuos que o mesmo goberno non valorou nin impulsou. O de Sogama é por parte da Xunta, pero o goberno incluso lle quitou axudas. Todo isto fai que nos vexamos abogados a
perpetrar un asalto directo ao peto dos cidadáns, ao verse mermada a autonomía municipal, é dicir, ainda que haya cartos que se poda asumir, é dicir, en parte subvencionar a parte da recollida de basura, pois non vai ser posible. Entonces, ao presentar esta modificación, creo moi importante, é dicir, porque, bueno, prácticamente vai a dobrar o custe aos veciños desta taxa, incluso con pouco tempo de reacción, eso que xa vimos con 3 anos de aviso, bueno, casi é para vir buscando o voto a favor, inda que hai moitísimas deficiencias que observamos nesta modificación e queremos poñelas en riba da mesa. Non estamos de acordo co sistema de tarifas, dado que entendemos que a cuota fixa debe de ser igual para todos, entendendo que a periodicidade do servicio ha de ser a caída para cada situación. É dicir, non sei se ao mellor ten outro tipo de explicación, que a verdade é que non a dou atopado. Porque non ten nada que ver onde viva un veciño para que, se vive na Valenzá ou se vive nun dos povos, que contamine máis, menos, non o sei, porque onde viva, pois, bueno. Tampouco estamos de acordo co importe da cuota variable, dependendo do consumo da auga. Eu sigo pensando que as persoas por naturaleza, pois, habrá algúns que efectivamente contaminan máis, pero sin embargo a auga non gastan, ou que sea, ou gastan menos, pero eu creo que máis que nada sería repartirlo entre as persoas, como se fai no caso das viviendas que non teñen ahora mismo a tarifa a tarifa de auga. Aparte que levar o tema de bueno, as tarifas ao día no caso de que se cambie a frecuencia en algunha zona, que ao mellor pois pode ser que un ano pois poda ser alterna e acabe sendo diaria pois por necesidades. Entonces, pois bueno, vai ser un pouco rollo. Que rematar, don Ramón. Seguirei na próxima intervención. Moitas gracias. Ten a palabra dona Vítor Álvarez, agora ten 3 minutos. Bueno, vostede fala de por que na Valenzá lle custa máis a veciñanza a recollida de lixo, porque na Valenzá recollese diariamente, e nos povos é alterna, nos povos grandes son 3 días á semana, noutros povos son 2 días, entonces claro, eso está así por contrato, é un contrato que está, como xa lle dixen antes, asinado desde 2007 para a colla adxudicataria EGSECO, que nós non podemos modificar o contrato máis que para mellorar, como xa temos feito, para a implantación do contedor marrón, ou cando por obriga contractual tuvemos que ampliar a contía que aportaba o Concello porque había habido, como se reflexaba no padrón de habitantes, había habido un aumento de poboación. Non sei se lembra, creo que vostede non estaba nese momento, non era concelleiro nese momento. Pero evidentemente nos facemoslle caso e cumprimos as directivas europeas, e que son de obrigado cumprimento as directivas, por eso dan un marxen de aplicación, de elaboración por parte dos estados da normativa que ten que aplicar. A directiva europea, que non sei se era do ano 2018, 17, dalle un máximo de tempo para aplicala, e o tempo vence en abril de 2025. E o canon a taxa de lixo abónase anualmente, entón todo isto ten que estar reflexado así con unha certa previsión. A veces acúsanos de que non temos previsión. Pois sí, pois mire, temos previsión e cumplimos as normas de Europa. E Europa obligábanos a implantar o contedor marrón, e somos prácticamente o único concello da provincia que ten un contedor marrón. E a campaña, que nun principio pois non tuvo unha acollida porque a xente ainda non tiña información, a campaña está tendo un éxito extraordinario, e con esa campaña de contedor marrón que está implantada ou indicada por a Xunta de Galicia, subvencionada pola Xunta de Galicia, pois preténdese precisamente reducir o lixo orgánico. Falando do canon de Sogama, pois o canon de Sogama, imagínese se subiu, que en 2023 aportábamos 240.000, en 2024 258, en 2025 imos aportar 275.000 coas subas do canon de Sogama. Son 35.000 euros ao ano, máis todos os sobrecustes que lles explicaba antes que implican a posta en marcha do servizo. Entón, si, a suba é unha suba equilibrada, xusta e progresiva, grava
máis ás persoas que máis auga consumen, porque tamén xeneran máis gasto de saneamento do que falábamos antes. Claro, é que esa xente xenera máis, contamina máis, e el que contamina paga, porque así lo dice Europa, e lo dice la Agenda 2030. Non é un invento deste goberno, nin de Barbadás, nin do alcalde, nin desta conselleira que lles fala. Ten que rematar. Vale, pois xa rematei. Grazas. Moitas grazas, don Ramón. Don Ramón Eh, Padrón. Moitas gracias. Mire, isto, se esta suba chega a estar no goberno do Partido Popular, non houbera sido este documento como ven aquí ao pleno. E seguramente non pagarían todos os que pagan no Concello. Este é un traballo ben feito, é un traballo responsable, e vostedes mesmos acaban de aprobar eses recadros no co voto a favor que dixeron antes. A Deputación subiu as tasas, creo que xa están subidas da semana pasada, porque as ten que subir. Temos que pasar de recaudar 500.000 euros a recaudar casi 900.000, porque senón este diñeiro que agora mesmo non estábamos recadando, que é case a metade, estámolo compensando con outros impostos do Concello, e iso non pode ser. Iso é o que ten que saber a cidadanía. Exiximos ao Goberno que faga unha información antes de rematar o ano, o sea, antes de que sexan aplicadas estas tarifas a todos os fogares deste Concello, donde se explique pormenorizadamente estes servicios e o custe que supón a todos os veciños e veciñas. Dicirlle tamén que van a pagar tamén os que non teñen traída de auga, cousa que ata de agora non sucedía, nin iba a suceder, se non é porque algunhas persoas puxemos eso sobre a mesa. Estou falando tamén dun compañeiro que teño aquí ao lado. En eses suxeitos que non pagaban o lixo porque non tiñan agua contratada. Dicirlle que vai en función dos membros que residen na casa, se non leo as tarifas. Pero é que este documento son moitísimas máis cousas. É actualizar os IAEs, é actualizar o que teñen que pagar as comunidades de propietarios que están pagando hoxe unha miseria cando non pode ser así. Estamos actualizando algo que estaba mal feito, e que seguiría mal feito. Se non estamos aquí unhas persoas con un pouco de cabeza de razonamiento, que nos afecta tamén a nós, porque nós vamos a pagar. E digo eu por min persoalmente. Entonces, eu creo que é un traballo ben feito, que se pudera, ao mellor, incluso mellorar un pouco máis, pero isto tamén é unha base de partida, que seguramente para o ano que ven, pois ao mellor se poidan facer uns axustes valorando como acabou o ano, non? Pero, polo menos poñemos ao día algo que tiñamos que poñer ao día. E tamén dicirlle ao Goberno que isto significa mellorar o servicio durante o ano, para dicirlle á xente que están pagando, agora sí, están pagando o que custa o servicio realmente, e o Concello tamén ten un servicio óptimo, mellor do que hai hoxe en día. Moitas gracias. Moitas gracias a vostede. Moi breve. Bueno, por darlle un toque de cordialidade a este asunto, xa que sempre todas as subidas son polémicas, isto é algo que transcende os partidos políticos. O modelo de xestión, como ben dixo Sarín de Sogama, é un modelo caduco, un modelo que por moito que nos empeñemos non é do Partido Popular, nin do PSOE, nin do BNG, é un modelo que non é un modelo nin de presente nin de futuro. É un modelo que hai que acabar modificando precisamente para evitar este tipo de custos. Nada máis. Moitas gracias. Don Serafín, cando vostede queira. Bueno, un pouco continuando ca intervención, o que falábamos, o que falaba o BNG, é dicir, o que cuestionamos este modelo de Sogama, un modelo onde entre a Xunta e Naturgy se reparten o 49 ao 51%, un modelo que está cuestionado pola propia Unión Europea, donde se está en mínimos no que se refiere ao tema da compostaxe ao respecto desta planta de Sogama. É dicir, non se cumplen, pero nin de lonxe as premisas da Unión Europea. Por qué? Porque Sogama está para produción de biometano, produción de electricidade, porque ten a Naturgy dentro do seu accionariado en unha cantidade moi importante. Por lo tanto, é dicir, son cuestións que eu creo que a propia Xunta de Galiza tiña que plantexarse se efectivamente quixeran apostar polo medio ambiente e polo reciclaxe e pola reutilización.
e apostan polo contrario, pola produción de enerxía e por a queima destes residuos. Entón, nós aquí trouxemos propostas como pode ser o modelo de Allariz, compostaxe comunitario, buscando boas ubicacións para este tipo de compostaxes, para buscar alternativas a ese colector marrón que fala a señora Tenente Alcaldesa, que se van a glorar de ser o único concello, cando xa lle expliquei, e estaba claro que non implica que toda a ciudadanía do concello teña a posibilidade de acollerse a este colector marrón, que foi un proxecto piloto para X familias, sobre todo na Valenzá, e que pode estar ben, pero que non é alternativa. A alternativa sería crear plantas comarcais de compostaxe. Esa sería unha verdadeira alternativa a Sogama, onde houbera concellos que estuveran implicados en esas plantas, como pode ser a mancomunidade do Morrazo, onde está Cangas, Moaña ou Bueu, ou a mancomunidade da Terra do Barbanza, tamén con máis de 86.000 veciños e veciñas de 6 ou 7 concellos implicados, que buscan alternativas e están traballando no sentido contrario ao que plantexa a Xunta co formato de Sogama. Entón, e xa para rematar, é dicir, bueno, aquí que se fala de que a Xunta pois dá 12,1 millón de euros para quita do Fondo de Compensación Local para, teóricamente, axudar os concellos para sufragar, amortizar a partida o que ten que incrementar nestas taxas do respecto dos residuos de Sogama. E non é así. O que fan é quitar esa partida dun Fondo de Compensación Local que xa vai ir para os concellos e cambian o nome, pero non lle dan máis diñeiro aos concellos, sino que o quitan de outra partida que lle tiñan que dar. Isto é como quen se fai trampas ao solitario. É dicir, por que non o quitan de protocolo? Por que non o quitan de prensa? Por que non o quitan de outro tipo de cuestións que realmente podan beneficiar directamente a veciñanza, non? Ou os concellos deste país, non. Quítano dese Fondo de Compensación Local. Bueno, entón, nós, desde logo, xa digo, cuestionamos moito este sistema, cuestionamos o sistema de Sogama e cuestionamos o que hai hoxe por riba da mesa, porque non ten sentido. O que se fai é trasladar lixo, facer kilómetros e kilómetros con lixo a plantas de alternativa, véxase plantas transitorias véxase Verín, para despois volver levar a Sogama, que estamos mareando o lixo por todo este país. Sin recordo, gracias, nada máis. A vostede. Don Ramón Lloves. Bueno, Geseco, efectivamente, levaba desde o 15, desde o ano 7 ao 15, 8 anos, vostedes ahora levan 11 anos no goberno. É dicir, que bueno, que poderíanse, de todos modos, xa haber feito as modificacións oportunas desta taxa. E unha cousa é o coste que cobre Geseco, pois porque ten que ir efectivamente todos os días a Valenzá, e outra cousa é que habrá moitos máis veciños que o están pagando. Por tanto, ao final, non ten por que ser distinto. A mellor a dun veciño da Valenzá que a dun veciño dun pobo. Eu vivo nun pobo. E, bueno, xa lle dixen que o Goberno Nacional é o que podía facer que esta non fora obligatoria, bueno, non fora obligatoria, non, que se podía cambiar o senso deste tema que viña de Europa, pero, bueno, non quiso facer inversións nin cambiar o tema. Entonces, bueno, hai unha cousa que é a comunicación de datos que teñen que pasar a xente que non teña auga actualmente, que eu creo que se debería de constar aquí. Pon un método de comunicación, pero eu creo que habría que mandar unha carta certificada a cada un, independentemente dos folletos que se podan facer, que non me parece mal. Xa. Ademais, pois, bueno, tamén se fai constancia dun punto limpo ou similar. Bueno, se estamos a pagalo, pois mellor era que fora un punto limpo realmente, como en outros concellos, dado que ás veces fais un pouquiño difícil o poder avisar en tempo e forma no concello que queda para que pasen a recollelo, e, bueno, ese tema. A parte, tampouco se incluye ningunha reducción ni modificación aos usuarios por algún tema persoal que podan alegar e que se poda ter en conta. E se o que contamina paga, como máxima, é dicir, eu creo que para levar a cabo esta modificación tamén debería haber unha distribución distintas entre veciños, ao mellor, pois, bueno, o que utiliza composteiro, o que utiliza contedor marrón, o que non usa nada. É dicir, por que non se fala tamén de contenedor de bridio, contenedor de aceite? Supoño que non nos deben de costar nada, habrá algún convenio que ahora mismo eu personalmente descoñezo. E
Outra cousa é aproveitar agora que, se podemos, pois, por lo menos intentar cambiar os contedores antes de que se aplique esta taxa, porque senón parte dos contedores que faga falta cambialos xa van ter que pagar os veciños, que ao final tenemos que pagalos igual, e incluso de ocultar algúns en lugares enlleiros, que isto é unha vergonza como está de feo. Eu, por o meu traballo, ainda me movo por varias vilas da provincia e debemos ser dos poucos que non temos ese tema. Teremos contedor marrón, pero temos todos os contedores á vista. Polo tanto, tampouco vamos votar a favor. É dicir, incluso, pois, presentaremos alegacións en tempo e forma bueno, unha casa media, é dicir, vai pasar a pagar entre todo de 40 e pico a 70 euros, como mínimo, máis ou menos. En cuanto a emenda, Ten que rematar. En cuanto a emenda, votamos a favor, efectivamente, pensando que, eu, por lo menos personalmente, e mellor algún dos meus compañeiros, un pouco pensando en que, bueno, que está millor, é dicir, non gustándonos, está millor co que ven, pero, de todos modos, ojo. Ten que É dicir, rematar. só está beneficiando os veciños, como máximo, que non tiñan antes auga, e siguen... Ramón Lloves, ten que rematar. En 40 segundos máis. Vale, siguen sin pagar a taxa. Gracias. Ten a palabra don Victoria Morenzo. Ten un minuto agora. Moi ben, pois ben, un minuto. Sí, un minuto da terceira intervención é a última. Sí. Sí, é a última. Nada, estamos de acordo en que o modelo Sogama non é o axeitado. Isto é unha elección da Xunta de Galicia que prefire quitarlle aos concellos, como decía Serafín, e darlle a Sogama, pero ao mesmo tempo a Xunta bonifica as grandes patrimonios e prexudica e grava ao cidadán medio. Esta é a política do Partido Popular, está clarísimo. Contedor marrón solo para uns veciños, é que o contedor marrón está pensado, xa o teño dito por activa e por pasiva, pero volvo a decir, para os edificios en verticalidade. Os composteiros están pensados para os povos, a xente composta nos povos e esa xente tamén reduce porque evidentemente o lixo orgánico deposita neses composteiros, utilizado como abono e eso xa non vai a ningún contedor ni a ninguna parte. No tema que decía vostede, canto nos custa o vidro, non nos custa nada, o papel sí, o papel temos que mercar os contedores de papel, que solemos mercalos todos os anos, e temos que pagar ao trámite que está aí nos informes o que pagamos ao trámite. E o dos restos son convenios gratuitos. Ben. O déficit, hai que destacar, primeiro, que o déficit do servicio de en torno a 425.000 euros. E esta situación da subida deriva, evidentemente, dunha directriz da Unión Europea que tiña que entrar, que se aprobou no ano 2017-2018 e tiña que entrar en vigor, ou ten que entrar en vigor no ano 2025. Polo tanto, o único concello non é, o de Barbadas non é o único concello afectado. Como ben dixo don Ramón, hai unha suba por parte da Deputación, hai suba por parte de todos os concellos de España que teñen déficit. Calquera dos concellos desta provincia está afectado por esta normativa. Polo tanto, non fagamos demagoxia con este asunto porque, desde logo, que sí que é obrigada esta normativa. Vostedes están falando de que hai outras formas de... No, que houve retirada de axudas do Goberno Central a Sogama. Mire, pero vostedes non se dan conta que o Goberno Central se lle retiran as axudas a Sogama é precisamente por incumplir cas normativas e directrices da Unión Europea en canto a reciclaxe. Non cumple. Non cumple cas directrices da Unión Europea. Por iso lle retira, e está o Goberno de España na súa obriga moral de retirar esas axudas. Está na súa obriga moral porque o que se pretende é chegar a outro punto de reciclaxe. Sogama non cumple cas normativas europeas e, como ben dixo o señor Serafín, é unha empresa participada pola Xunta de Galicia e por unha empresa privada que é Naturgy. Cando obtivo beneficios non se lle reduciu o custo aos veciños e veciñas de Barbadas, non se lle reduciu os custos aos veciños e veciñas de toda Galicia. Non, foi popeto. Foi popeto desa empresa. Agora que non teñen beneficios ou que dan perdas, pois resulta que yo hai que repercutir aos veciños e veciñas de Barbadas, hai que repercutir aos veciños e veciñas de toda Galicia. Dicirlles a vostedes tamén, señores e señoras do Partido Popular, que hai moitos sistemas de reciclaxe e de recollida de lixo. Por exemplo, sin ir máis lexos, en moitos lugares de Italia hai, e de España tamén, basicamente, en lugares con gobernos máis avanzados ecolóxicamente, con conciencia ecolóxica bastante máis progresista que a de Galicia, que a do galego, no que hai básculas ou se deposita o lixo e se pesa cunha tarxeta.
Deposítase o lixo e pésase. E despois regularízase ao cabo do ano. Por que non se implanta iso aquí? Os concellos, evidentemente, non temos capacidade para implantar este método, pero haino en moitos países de Europa. Por que non se fai así? Por que non se fai así? Por que non se fai así? E despois tamén, en outros lugares de Europa, resulta que quen leva o cristal a un punto de reciclaxe cobra. Está a Xunta de Galicia nesa liña de axudar os concellos ou de financiar os concellos para poder aplicar esos sistemas? Non. E no País Vasco, en Euskadi, tamén se recolle porta a porta e cunha tarxeta o lixo para que cada un pague individualizadamente. Denlle unha voltiña na Xunta de Galicia e cóntenllo. Vostedes parece que descoñecen o criterio de quen contamina paga. Pois quen contamina paga nas diversas xurisprudencias no Tribunal Supremo e nas directrices europeas é unha norma básica o de quen contamina paga. Pois ben, un dos criterios que recolle a xurisprudencia precisamente que o uso da auga indica cal é o consumo ou a produción de lixo. Tamén indica cal pode ser o número de persoas que conviven nunha vivenda. É de lógica que canto máis consumo de auga haxa, pois máis persoas convivan, se se fai un uso racional. Entón, polo tanto, máis lixo xenera. Creo que é algo de sentido común. Tamén descoñecen cal é o uso racional da auga desde o momento en que ignoran e descoñecen que en Ribadavia, hai 2 anos ou 3, houbo que recurrir a camións Cuba para suministrar a veciñanza. Pois ben, esta taxa fomenta precisamente un uso racional da auga, a efectos de que se inste aos veciños ou que se apoie aos veciños e veciñas para que se reduza o consumo de auga. Hai reducción de auga, do consumo? Hai reducción na taxa do lixo. É un criterio, volvo a repetir, recoñecido e polo que aposta o Tribunal Supremo. Entón, non entendo cales son os seus argumentos. É dicir, é recalcar que o Concello de Barbadas é un dos poucos concellos da provincia que ten un servicio propio. O resto, a maior parte dos concellos desta provincia teñen o servicio prestado pola Deputación. É dicir que a Deputación tamén sube a taxa. Non sei con que criterios, pero é así. É dicir, a don Serafín que é absolutamente certo o tema que fala con relación ao Sogama. É verídico. A Xunta de Galicia sí que nos está detraendo diñeiro desde o momento en que unha parte do que é o fondo de compensación destino a pagar a Sogama. E indicarlles a todos vostedes, veciños e veciñas tamén, que cando entrou Feijóo no goberno da Xunta de Galicia, as bonificacións fiscais que aplicou ás clases altas desta comunidade autónoma ascendían a 128 millóns de euros. 128 millóns de euros. Pois ben, no ano 2020, que é o último cálculo que fixo, as beneficios fiscais ás clases altas e a empresas ascende a 1.800 millóns de euros. Se en lugar de aplicar beneficios fiscais a empresas e clases altas desta comunidade autónoma, yo aplicara aos veciños e veciñas ou destinara máis diñeiro aos concellos, en lugar de 130 e algo millóns de euros que destina no fondo de cooperación ou de compensación. Outro galo nos cantaba a todos. E todas, por suposto. Votos a favor da modificación da ordenanza. Abstencións? En contra? Moitas grazas. Pasamos ao seguinte punto, que é o expediente 9056-2024, moción de BNG relativa á reivindicación do día 25 de novembro e á necesidade de impulsar compromisos económicos e orzamentarios para garantir a atención á violencia machista. Ten a palabra don Serafín Núñez, é o ponente, e se non é normal, ten 5 minutos. Alcalde, bueno, o BNG trae esta moción, que é unha moción, digamos, tipo tamén que presenta o BNG en moitos concellos deste país, pero non por ser unha moción tipo, unha moción máis. É unha moción que implica esa necesidade por parte das administracións públicas en pôr en marcha mecanismos, en pôr en marcha servizos, en instalar en esta sociedade, que é unha sociedade en xeral machista, e que para protexer, en este caso, a muller, aos colectivos máis perxudicados, en este caso, como pode ser o tema das mulleres. É dicir, e que ven a cuestionar esta moción, digamos, o lacito no pulso, estas cuestións que a veces son anecdóticas, que poden estar ben, pero con eso non se resolven
que non se asesina unha muller, que non se persiga unha muller, que non se maltrate unha moza. Non, con eso é unha especie de... queda ben unha cuestión aí simplemente banal, ritual, e que debemos as administracións debemos estar aquí tamén para que as administracións poñan por riba da mesa os mecanismos precisos para loitar contra esta lacra do machismo. En este sentido, as estadísticas, a promoción o di, desde o 2003 compútanse máis de 70 mulleres asesinadas neste país. No que vai de 2004, o feminismo galego convócanos nas rúas xa contra a mobilización contra 3 feminicidios. Hai a propia moción o fala sobre os asesinatos destas mulleres, donde tamén víctimas de violencia vicaria con nenos de 13 anos tamén asesinados polo seu proxenitor. Bueno, entón, son cuestións que temos que ter por riba da mesa no día a día e plantexar eses mecanismos precisos que permitan que isto mude de vez. Os feminicidios son a consecuencia dunha violencia no último ano deixa máis de 1.400 ordes de afastamento, 7.795 casos activos en Biosgen, dos que 3.231 contan con protección oficial, ou máis de 900 delitos coñecidos contra a liberdade sexual. Bueno, ante isto tamén hai que falar deses discursos banalizadores e negacionistas de quen nega que efectivamente exista esta violencia nesta sociedade. Eu creo que a realidade, os datos están aí, as situacións están aí e temos que adoptar as medidas precisas para que isto vaya mudando. Galiza conta cunha lei pioneira, que é a Lei 11 de 2007, do 27 de xullo, para o tratamento integral da violencia de xénero. E como tamén di a moción, hai cuestións sobre ela que o mellor compre tamén matizar para que esta lei sexa realmente efectiva. Unha cuestión que tamén reflicte a moción, que é o tema da atención psicolóxica para as víctimas que poden estar en esta espiral de violencia, con esta problemática, e que xa hai 17 anos que se contemplaba que debía ser a propia atención primaria, algo que tamén o BNG ten reclamado por activa e por pasiva. É dicir, a atención primaria, temos médicos, enfermeiras e gracias, e un pediatra donde cadra, non donde se precisa, donde lle interesa ao Partido Popular. Entón, é dicir, a atención primaria debe estar reforzada tamén por este tipo de personal, por atención psicolóxica, por outro tipo de profesionais médicos sanitarios que realmente deran esa atención as mulleres víctimas de violencia de xénero. Aquí hoxe está facendo o Colexio de Psicoloxía, a Fundación Meniños, donde chegan as mulleres que chegan, pero non todas as que realmente sufren este tipo de problemática. Outra das cuestións que tamén reflicte a moción é a creación dos centros de información á muller, donde en Barbadás nos podemos beneficiar da súa instalación e que realmente isto funcione. E aquí o que temos tamén é que exixirlle a propia Xunta que delimite os seus requisitos, que reforce o persoal, que reforce os horarios, que realmente sexa unha atención o máis importante posible para os concellos que hoxe teñen a súa área de influencia no CIN de Barbadás. Outra cuestión que tamén reflicte a moción é esta cuestión sobre o grado de que se incrementan os comportamentos machistas tamén entre a mocidade, algo que temos que entre todas porlle freo, pero ese freo tamén ten que ser a propia administración quen poña por riba da mesa eses recursos que permitan que isto se pare e regularizar esa situación. É dicir, temos que crear entre todos e todas unha sociedade máis democrática e máis plural da que recibimos no seu día. Grazas. Grazas a vos. Remato na segunda intervención. Grazas. Don Ramón. Sí, é dicir rapidamente que concordamos en xeral con certos matices coa moción que nos presenta o Bloque. O que sí votamos en falta, sendo vostedes os que impulsaron o CIN neste Concello e o levaron adiante, que en vez de ser tan generalistas que se cinguiran un pouco a Barbadás e nos trouxeran
datos que recabaran de parte do goberno, xa que vostedes son os que presentaron a moción, de como durante estes anos que leva funcionando, cuáles son como leva funcionando durante estes anos o CIN que vostedes crearon e os datos máis concretando máis en Barbadás e non só traer unha generalista na que estamos todos de acordo. Moitas gracias. Moitas grazas. Don Daniel. Sí, moitas gracias. Completamente de acordo co plantexamento do BNG, tamén co matiz que acaba de facer Ramón. Desde aquí reivindicar o traballo das profesionais e dos profesionais do Centro de Información á Muller e da Concelleira de Igualdade, Eli, que están facendo un traballo espectacular a prol do feminismo, a prol da igualdade en contra da violencia de xénero, que lamentablemente é unha lacra, que cada vez vai a máis. O outro día o señor alcalde e a señora concelleira Ana Peleteiro e eu mesmo tivemos ocasión de participar nun foro, nun coloquio organizado polas confederacións de asociacións de veciños, na que estuvo presente profesionais do ámbito todo relacionado co bioxen, que se chama en términos técnicos. A verdade é que ponse os pelos de pita, poñese os pelos de pita, porque cada vez, e aquí neste concello, lamentablemente, temos casos de abondo de violencia de xénero, aínda que as cifras se sen espeluznantes, o obxectivo ten que ir encamiñado neso, na mellora dos servizos públicos e na concienciación e na empatía. Moitas veces falta empatía de cara a esa xente que está sufrindo non só unha violencia física, sino tamén unha violencia psicolóxica. Desde aquí, todo o meu apoio ás mulleres vítimas da violencia de xénero. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro ou voceira do Partido Popular. Bos días a todas e a todos. En primer lugar, decir que oxalá nunca máis tivéramos que falar desto, pero bueno, por desgracia tócanos falar. E, bueno, rebatille aquí un pouquiño o meu compañeiro do BNG, que, bueno, que desde a Xunta de Galicia si se están facendo cousas. Galicia posúe un conxunto de servicios dedicados á atención ás vítimas de violencia sexual. Así temos en marcha un programa específico de intervención con mulleres vítimas de abuso e violencia sexual que se desenvolve en colaboración coa Fundación Meniños, unha entidade especializada na atención a este servicio de vítimas. Na actualidade existen máis concienciación e cada vez son máis as mulleres que deciden presentar denuncias. Por iso, a pesar de que Galicia posee un dos índices máis baixos do Estado en delitos sexuais, o Goberno galego aumentou o orzamento para este programa. Galicia tamén conta cun programa de atención psicolóxica para mulleres que sofren violencia de xénero, as súas fillas e fillos e outras persoas da súa contorna familiar. Un programa realizado en colaboración co Colexio de Psicoloxía de Galicia. Ademais da atención psicolóxica, ás vítimas de violencia sexual tamén se presenta atención integral ás mulleres en situación de explotación sexual e a vítimas de trata de seres humanos con fins de explotación sexual ou laboral. Facémolo desde o ano 2016 mediante a convocatoria dunha liña de axudas anuais de 450.000 euros para entidades de iniciativa social sin ánimo de lucro. No que se refire á atención xurídica, ao tratarse de vítimas de violencia de xénero, esta atención desenvólvese nos 84 CINs de Galicia, xa que estes centros contan cunha profesionalidade especializada na mesma rama. E aí sí estamos de acordo tamén co compañeiro Ramón que sí estaría ben tamén ter unha estadística de como funciona o CIN aquí en Barbadás e contando coa xente de Barbadás. Xa nos explicou o alcalde nas comisións informativas que se atende a mulleres de outros municipios, incluso de Portugal, nos dixo, e estaría ben saber a estadística da xente de Barbadás, en que grado estamos, como está aquí o tema. Hoxe non temos aquí a concelleira de Política Social, que, bueno, que desde aquí desexamos unha pronta mellora. E, ademais, desde o ano 2022, a Xunta ten en marcha un convenio de colaboración co Consello da Avogacía Galega
polo que en Galicia as vítimas de violencia sexual contan con atención xurídica gratuita. No eido de atención destacan os 5 centros de crisis 24 horas que se pondrán en marcha en Galicia a finales de 2024. Uns centros nos que se ofrecerá unha atención inmediata ás vítimas de violencia sexual. E xa acabo ahora. Estes centros contarán cun minucioso protocolo de atención no que se determinarán as actuacións necesarias co obxectivo de evitar a vitimización secundaria. Sigo na segunda intervención. Moi ben, pois moitas grazas. Vostedes demandaban ou pedían, con toda razón, unha información polo miúdo das atencións que se prestan ao CIN de Barbadás e voullas facilitar. Evidentemente non podo entrar en detalles persoais porque hai unha protección da víctima que evidentemente prima sobre calquera outra circunstancia. No ano 2023, o número de mulleres atendidas no CIN de Barbadás foi de 133. No ano 2024, resulta que é o mesmo, coincide. As atencións prestadas no 2023 ás usuarias foi de 742 atencións. No ano 2024, ata o 25 de outubro, é de 612. Estamos a 31 de outubro, pero este dato é a 25 de outubro. Agora prosigo co ano 2013. O detalle destas atencións foron 131 atención de asesoramento xurídico. Por moito que vostede diga, aquí atenderonse a 131 persoas xurídicamente. En atención psicolóxica, 236, atención social, 375. Procedencia das usuarias, 51 de Barbadás, 49 de Ourense. De San Cibrao, 10. E quero recalcar que en San Cibrao, se non me equivoco, hai 5, e veñen aquí a Barbadás. Allariz, 3, Toén, 3, Telanova, 3, Tabadela, 3, Cartelle, 2, Maceda, 1, Berín, 1. Boborás, 1, o Barco de Aldeorras, 1, a Bola, 1, Ramirás, 1, Pereiro de Aguiar, 1, Salceda de Caselas, 1, e Nave de Suarna, 1. Asturias, non dixen Portugal, dixen Asturias. No ano 2024, o detalle das asistencias, desas 612 asistencias, foron 126 de asesoramento xurídico, 71 de atención psicolóxica, 415 de atención social. Neste caso, é maior co ano pasado, supera a atención social ao do ano pasado. E a procedencia é 49 en Barbadás, 44 Ourense, 16 de San Cibrao, 4 de Toén, 4 de Tabadela, 3 de Celanova, 2 de Berín, 2 de Cartelle, 2 de Allariz, 2 de Amerca, Carballeda de Avia, unha persoa, Ramirás, unha persoa, Lobios, unha persoa, e Pereiro de Aguiar, unha persoa, e Ponteareas, outra persoa. Pois, ben, en relación á moción xa directamente, punto A, estamos completamente de acordo neste punto, xa que aínda que no Concello de Barbadás se presta atención desde o CIM, estaría ben, moi ben, que existira un programa específico de atención dentro dos Sergas para vítimas de violencia de xénero, xa que será importante recoñecer o problema da violencia machista como un problema social e de saúde pública, non un problema privado e casual que se pode vivir nun entorno familiar ou doméstico, sino que é unha cuestión social. Ademais da atención de tipo psicolóxico que se presta desde o CIM e desde a rama de psicología social, esta atención debería prestarse desde o sistema público de saúde e que tamén podría abordar problemáticas dentro da psicología clínica e a atención ás vítimas sería evidentemente moito máis completa. Sí. Ten vostede a palabra, don Serafín, agora ten 3 minutos. Bueno, agradecer a intervención tamén do señor alcalde, en todo caso, sobre os datos de atención do CIN de Barbadás, e, bueno, dicirllos vosotros, portavoces dos grupos, que a moción non era sobre o CIN, era unha moción sobre a problemática do 25N e a problemática machista. O CIN foi tratado en unha parte da parte expositiva do argumentario, pero non era, xa que o BNG non viña a falar do CIN. En todo caso, agradecer sobre as cifras que nos deu o señor alcalde. Entón, bueno, o que vimos un pouco a constatar é que necesariamente é eso, é repetir un pouco sobre a primeira intervención, de que efectivamente ten que ser o propio sistema de atención primaria quen articule os mecanismos precisos que permitan que a muller poda recibir esa atención psicolóxica ou outro tipo de atención xa na propia atención primaria, que non teña que ir, non, que non me vale que se cree un centro. É dicir, ten que ser o propio sistema de atención sanitaria público quen incluya este tipo de prestacións. E iso non se fai.
que non interesa. Cuanto menos, mejor. Que vayan a privada a gastar os cartos, quen poda e quen non, allá cuidados. Entón, bueno, despois o que fixo o Partido Popular respecto á Xunta, que tamén o relata a moción, a supresión da Secretaría Xeral de Igualdade, donde tamén se rebeixou o seu grado institucional. Bueno, e vou rematar ca lectura dos acordos da moción, que vexo que tamén o PSOE tamén concorda un pouco neste sentido. Hai outra cuestión que tamén se argumentaba, que era ese repunte de comportamentos machistas entre a mocidade e ver como a Xunta realmente tampouco se implica necesariamente nos centros educativos para que estes comportamentos machistas se minimicen ou desaparezan da nosa mocidade, e que creemos en definitiva unha sociedade moito máis xusta, igualitaria e equilibrada da que temos e da que hoxe nos estamos plantexando crear, deixando un pouco a mocidade a su bola, e a mocidade que ten este tipo de problemática, toda a mocidade, pero ten que ter os mecanismos precisos tamén os propios centros educativos. Nese sentido, vai o punto, a letra D, o punto primeiro, o acordo D, que dice proporcionar máis recursos aos centros educativos, incluindo material didáctico e talleres formativos, co obxectivo de promover a igualdade, sensibilizar a mocidade ca problemática do machismo e fomentar un ambiente de respeto e equidade na comunidade educativa. Ese tiña que ser o camiño, pero non o é. O resto dos acordos é aprobar e dotar orzamentariamente un plan de reforzo de recursos e persoal sanitario para poder prestar atención precisa á saúde mental na sanidade pública e dar cumprimento ao mandato de prestar atención sanitaria e psicolóxica para as vítimas de violencia como un servicio de atención primaria, como veño a dicir, en coordinación ca atención especializada das áreas sanitarias. Este plan contará cunha partida singularizada nos próximos orzamentos en colaboración co Colexio de Psicoloxía de Galiza. Ten que rematar, don Serafín. Ben, remato. Os outros acordos ven a vincular tamén a necesidade do Orcín nos distintos concellos, a necesidade de tal, e, bueno, os outros acordos sobre os que me acabo de repetir. Nada máis. Grazas. Moitas grazas. Don Ramón. Sí, bueno, simplemente facer a reflexión que fixéramos cando se promoveu por parte aquí do Grupo de Goberno no seu día, especialmente na área que levaba o Bloque Nacionalista Galego, do CIN en Barbadás. Non é que estivese en contra, pero volvemos a repetir o que dixemos daquelas. Os CIN tiñan que ser exclusivamente competencia da Xunta de Galicia. Debéronse haber creado en Galicia atendendo a unha distribución do territorio, pero por parte da Xunta de Galicia. Os CIN non tiñamos os concellos que ter arte nin parte neles. Eso tiña que ser unha política desde a Xunta de Galicia, e non se fixo. E o que se fixo foi que despois cada un que fixera o que lle dera gana, como se pasou aquí, e os datos están aí, que acaba de reflexar o señor alcalde. Ao final, temos nós un CIN, o Concello do Lao ten un CIN, e xente do Concello do Lao ven ao noso. Iso foi o que se creou. E nós desde aquelas dixemos que o CIN tiñan que ser comarcalizados e tiñan que vir da Xunta de Galicia. Entonces, a xente sería consciente de que o CIN é da Xunta de Galicia, non é dos concellos. Entonces non se vai ao Concello do lado, porque ao mellor é porque, bueno, as motivacións serán múltiples. Pero iso é o desorden que creamos con este tipo de servicios, e non só con estes, con outros. Por a Xunta de Galicia non facer os planeamientos como é debido, como non se fixaron neste Concello, e agora temos o que temos, despois dos anos. Moitas gracias. Moitas grazas. Pode proseguir vostede hasta te completar os 3 minutos, don Daniel. Nada, pois nada, reiterar que sí, que xa comprendín o sentido da moción, que non é do CIN, pero bueno, digamos que é ilustrativo da realidade da loita contra a violencia de xénero, este centro que nos atende con gran acerto. Nada, simplemente eso, o meu apoio á moción. Moitas gracias. Moitas grazas, don Daniel. Ten a palabra dona Nieves. Supoño que prosigue vostede. Respecto ao traballo de prevención das violencias sexuais, véñense realizando actividades de sensibilización e prevención no ámbito educativo, a través da actuación coordinada coa Consellería de Educación e da colaboración coas distintas entidades locais. Ademais, a prevención complétase coas accións de sensibilización e información frente á prostitución e a trata con fins de explotación sexual,
realizadas en colaboración coas entidades de iniciativa social integrantes da Rede Galega contra a Trata. Referente ás estadísticas que nos deu o señor alcalde sobre a xente que visitou o CIN, que son de outros concellos, habría que saber as razóns porque esa xente veu aquí e non o seu propio concello. Igual, eu aí xa non me vou a meter, non creo que eso sea a culpa da Xunta de Galicia, como dice aquí o compañero Padrón, simplemente pois sensibilízome con elas e pois igual foron a outro concello para que nadie as coñecera, ou hai que saber a situación desas persoas o momento tan difícil por o que están pasando. Nos consideramos que desde a Xunta de Galicia si se está actuando, si se están facendo cousas, por lo tanto a nosa votación vai ser a abstención. Nada máis. Moitas gracias. Primeiro que lle teño que dicir a dona Nieves é que non imos a preguntar desde o cimo facer unha enquisa cal é a razón pola que non veñen aquí. O que é salientable que veñan tantas persoas aquí. O que quero pôr en valor precisamente é a atención e o servizo que se brinda desde o CIM de Barbadás. Como di o señor Padrón, probablemente este servizo tiña que ser artellado pola Xunta de Galicia de xeito mancomunado para toda Galicia, non que fora unha actividade, unha prestación, un servizo que teña que prestar ao Concello, que é unha competencia que non está dentro das que lle competen realmente ao Concello. Pero, bueno, Barbadás, traballo, apostamos polos traballadores e traballadoras que prestan ese servicio e consideramos que é algo esencial para as mulleres, non só daqui deste Concello, sino da contorna. Ademais, decirlle que cando hai un número de persoas, de porcentaxe, mellor dito, que excede ou que supera, que creo que é o 30%, podemos non atendelos. O 30% do total, podemos non atendelas e derivalas ao Concello de Orixe sempre que haxa un CIM, cousa que en este Concello non facemos. É dicir, creo lembrar, si se supera o 30% do total desas mulleres atendidas e que corresponden a un concello determinado que teña CIM, podíamos derivalos. E non o estamos facendo. Non o estamos facendo. No punto B, tamén estamos completamente de acordo en que hai que impulsar un novo marco regulamentario no decreto que regula os CIM. De feito ten moitas cousas que mellorar, e a propia secretaria xeral, no seu momento, actual directora xeral, ou actualmente convertido en Dirección Xeral de Promoción da Igualdade, recoñeceu no seu día que había que traballar un novo decreto e que non estamos tan de acordo no feito de ampliar a rede galega do CIM como en reforzar previamente os centros xa existentes. Queremos, desde o Partido Socialista, con isto non quero dicir que vayamos a votar en contra da moción, nin inventarlo, creo que probablemente fora moito mellor que desde a Xunta de Galicia actualmente se apostaran máis por ampliar os CIM ou mellorar os servicios do CIM que aínda en ampliálos, porque ao final entre todos e todas atendemos as mulleres que o demandan, pero bueno, é unha apreciación sin máis. No punto C, evidentemente que estamos a favor de que a problemática debe ser asumida pola xestión directa da Xunta de Galicia, porque sempre suporía unha mellor atención de máis calidade que a que poden prestar centros ou colectivos que non están na rede pública. É dicir, a sanidade pública é a que hai que potenciar. E aquí hai que dicir tamén que a Xunta de Galicia nos orzamentos deste ano, do ano 2025, aumenta os importes destinados á atención privada, á atención sanitaria concertada ou conveniada, como lle queramos chamar, en lugar de aumentar as prestacións que se prestan desde a sanidade pública. Aumenta a que vai destinada á atención privada, á sanidade privada. Prosigo despois ao final. Vostede ten un minuto agora, don Serafín. Nada, moi breve, non vou volver sobre a moción que está aquí, se consideran aprobala, pois perfecto, e se non, como consideren, pero bueno, é un pouco, dúas reflexións un pouco tamén ao respecto do que acaban de dicir os distintos portavoces dos grupos, non? Cando se fala de que se o portavoz do Partido Galego, de que se os CIM tuveran que ser plantexados pola Xunta e que teñan, efectivamente, é dicir, o CIM plantexouse aquí en Barbadás como unha necesidade para resolver esta problemática a nivel municipal que se pudo nacer de outro xeito, perfecto, que ahora está mancomunado con outros concellos, perfecto, que naceu exclusivamente para Barbadás, pero temos ese CIM creado aquí en ese mandato co goberno co PSOE. Pero é un pouco reflexo das políticas da Xunta, é dicir, este país está como está,
non habría que plantearse unha reordenación territorial deste país, saber onde queremos pôr eucaliptos, onde queremos plantar cebolas, onde queremos ter piñeiros, ou que ten que quedar para praderías. É dicir, habría que reordenar o monte, reordenar este territorio. Eso se hace, non, padre? E iso é un exemplo nas políticas públicas ao respecto deste tipo de cuestións, do Orcín ou do outro. É dicir, todo vai facendo. Manga ancha. É dicir, non hai ordenación de nada ao respecto das políticas do Partido Popular respecto a Xunta de Galicia, a monte. E entón, eso dá lugar a que non haxa ningún tipo de orden e concerto. Ten que rematar. E ao respecto do que digo o señor alcalde, bueno, concretamos en que efectivamente coordinamos con esto porque o Partido Popular está polo que está. O público a servicio, o privado de beneficio e eles están polo segundo. Grazas. Grazas a vostede. No, dicir que tamén, non falou dos centros de crise, non falou dos centros de crise, se estaban previstos 7 centros de crise, vostede tampouco quiso mencionar, dona Nieves, estaban previstos 7 centros de crise, o Goberno Central se ampliou o plazo para a súa implantación ata o 31 de decembro, en Galicia ainda se atisba a mitad. Centros de crise que iba a haber 7 en Galicia, se non me equivoco son 5 os que vai haber, concretamente ubicados no Álvaro Cunqueiro, centros de crise que atenden 24 horas a muller maltratada, cousa que non se fai agora. Pois o Goberno Central implementa ou propón esos centros de crise, os que propón a Xunta están ubicados no Álvaro Cunqueiro, en Vigo, no Hospital Universitario Lucas Augusto en Lugo, no Hospital Gil Casares de Santiago de Compostela e no Novo Santos en Ferrol, no Centro de Especialidades en Ourense. É dicir, dos que se propuxeron, a Xunta de Galicia ten en marcha menos dos propostos e tiña que estar en marcha o 31 de decembro. Vostede, que algún de vostedes está traballando en sanidade, gustaríame saber cando se vai implementar. Gustaríame sabelo cando. Dispois, instar a Xunta de Galicia a tomar medidas en relación a actividade cos concellos, cos centros educativos. Eu só quero dicir que é un labor absolutamente importante, básico e esencial, e que, falando tamén do CIN de Barbadás, estáse traballando nesa liña, programando actividades de promoción da igualdade, da prevención da violencia de xénero cos centros educativos. O voto do Goberno, evidentemente, vai a ser a favor despois de toda esta exposición, como non podía ser de outro xeito. Procedemos á votación. Votos a favor? Votos en contra? Non hai. Abstencións? Partido Popular. Ben, con isto, que hora é? As 12 menos 20. Ainda podemos seguir ata que dean as 12 da mañá para ter ese minuto de silencio. Vostedes, todos e todas, teñen na documentación os datos ou documentación que precisen na dación de contas das resolucións do Concello. Se queren, pasamos a rogos e preguntas. Por favor, don Roberto. Buenos días. Me gustaría trasladar un pequeño ruego del presidente de la comunidad de garajes de Cotelma. Ai, perdón, el ten a palabra antes. O primeiro, empezamos de menor a maior, eu non vin a don Ramón, Pero non disculpe. pasa nada, que da igual. É só para que se lle acorde. Sigue, xa empezaste. Bueno, xa está. Nada, era un pequeno ruego do presidente da comunidade de garaxes de Cotelma, que comprende portales 5, 7, 9, 11, que son máis de 90 plazas de garaxe, que no seu día xa se lle pedira ao Concello se se podía facer unha pequena actuación para a entrada dos garaxes, porque os coches a acera ali quedou moi elevada e os coches tocan ao entrar. E no seu día xa se lle botaron a man, fixérase ali un pequeno remendiño e cos anos e a choiva pois marchou o remendo. Entón, simplemente pois facer voz del e trasladarlo ao Concello se se podía botar un vistazo. Gracias. Non sei se quer responder ou non. A ver si que se había feito unha intervención elí a raíz dunhas peticións veciñais, volveremos a revisar e volveremos a intentar solucionalo. Grazas. Grazas. Don Ramón, polo tanto. Tío, porque a mí sempre me toca de primeiro en todo. Sí, no, é que é sempre o primeiro por ser o grupo... No, sí, no, que está así e non vou a pedir que o cambien, pero se nesto último tamén recabas información do que din os outros é unha posición máis cómoda, sabes? Pero a min tócame sempre empezar co primer toro. Entonces, que pasa. Que xa me ten pasado que nas segundas intervencións a veces pois escoito algunha cousa dos compañeiros que eu non chegara a ela e sempre anda un máis tranquilo, entendes? Bueno, dous rogos. Un,
dicirlle a don Ramón, que vostede non estaba aquí, e rogarlle ao goberno que apure a Deputación para que instale a luz entre Finca Fierro e o cruce de Parada, como se fixo no seu día entre Parada, cruce de Parada e o cruce de Piñor, por os temas todos aqueles, 8 mocións tiven que presentar, 8. Hasta algún compañeiro seu xa dicía, bueno, aí ven o seu poder, esta moción. E falei tamén que a portavoz do seu grupo, que sigue sendo doña Chelo, no seu día, cando ela estaba na Deputación, para pedirlle, por favor, que meteran eso cuanto antes. E isto ao goberno a que faga, o sea, que yo pida cuanto antes, porque realmente os meses nos que máis é necesario esa luz, pois é desde o cambio de hora do 28 de outubro ata o cambio de hora no mes de marzo, que é cando menos horas de luz diurna hai. Con respecto tamén un rogo a nova concelleira de Deportes, que desde o mes de xuño non hai canastas en Parada, que ao parecer roubáronas, así van poñer inminentemente o anterior concelleiro de Deportes, creo que todavía non chegaron. Penso, a mellor xa os puxeron hoxe. A ver, el lío que había en Parada, o que hai son as porterías que xa se colocaron hai semanas. Xa non me acordo en que fecha. Ya había unha canastra de baloncesto sui generis, é dicir, non cumplía a normativa. Supoñía un perigo e aos veciños incluso nos chegaron a increpar para que retiráramos de urxencia e retirouse por unha cuestión de peligrosidade. Ahora hai que estudiar volver poñer unhas canastras que cumplan a normativa, pero non aquela de Fesio que había que lle colocaron ali en Parada. Isto foi como casi como a Marquesina, non? Son 4 meses. Lembra vostede. Somos conscientes da canasta que era aquilo ya perigo que supoñía, pero en 4 meses... Pero que, a ver, nos esa canastra retirámola porque nos dixeron que non, como que non a querían, xa non porque fora perigosa, como que non a querían. En unha reciente reunión ca Asociación de Veciños plantexáronos precisamente que sí que a querían. E que de ahora en diante, pois que lle consultemos as asociacións que son o interlocutor válido. Pero vamos a ver, quen é a persoa que nun sitio onde van xogar nenos dice que non quere unha canasta? No, pero era perigoso. E aparte deso dicían que non a querían os veciños, falou en nome dos veciños, pero non é esa canle, a canle non é esa, a canle é falar ca asociación. Pero falou en nome quen? Quen falou en nome dos veciños? En nome dos veciños estou falando eu aquí. Eu casi non me lembro quen era, non sei se as miñas compañeras se lembran, eu ahora mismo non me lembro. Me lembro quen era. Pero evidentemente nós temos a petición formulada por a Asociación de Veciños que na ten que formular en principio este tipo de cuestións que abranguen a todo o mundo. En último caso que quere xogar ao baloncesto vai a Piñor e xa está, xa xoga. Sí, pero bueno, nós temos nesa petición recollémola e vámola a levar a cabo en canto a esa disponibilidade económica. Bueno, eu digo porque o anterior concelleiro de Deportes dixo que era inminente a posta da canasta. Estou falando de mediados do mes de xullo ou antes. Moitas gracias. Vostede quere facer un rogo Sí, unha pregunta tamén. Pero un rogo a toda a corporación. Casi é un rogo persoal. Como ben saben moitos de vostedes, pois fun increpado en redes sociais, ademais con acusacións moi graves. O 7 de novembro teño un xuicio por amenazas graves, é dicir, un xuicio no que denunciei eu por amenazas graves, outra denuncia que foi admitida a trámite, hai un pouquiño tamén por calumnias no ámbito das redes sociales. Entón, aí que quero facer un rogo a toda a corporación e a toda a veciñanza para que, na medida das nosas posibilidades, pois intentemos non fomentar esta incitación ao odio. Eu me incluyo tamén, como non podía ser de outro xeito, e esta confrontación continua que estamos a ver, no que incluso pois se chega a ver que antes de transmitir unha queixa por las carnes oportunas, primeiro colgamos en Facebook e esperamos que se vexa en Facebook as queixas, as denuncias, toda aquela demanda veciñal en vez de transmitila polos cauces oportunos. Nada, esa era un poquinho a reflexión que quería facer. Moitas gracias. Pois, en relación a esa reflexión que fai vostede, quero facer mención a unha noticia que saiu, creo que foi no mes de agosto, no que unha alcaldesa do PP demandou a un veciño do concello limítrofe do Carballiño
e que gañou, por moito que o titular dun xornal diga que non gañou, que foi absolto, o veciño non foi absolto, foi condeado, se non lembro mal, a 2.000 euros de multa e a un tratamento oportuno. Deixémolo aí. Polo tanto, que tamén nós, todos e todas, temos dereito a ser persoas nos que se lle respete a súa honorabilidade. E convido aos veciños e veciñas tamén a toda a veciñanza a que faga uso desa honorabilidade que se nos supón aos seus representantes políticos. É dicir, todos temos dereito a criticar, todos somos, todos e todas, temos que aceptar as críticas, pero sempre con respeto, sin insultos, e respetando a vida privada e as actitudes de cada quen. As condenas existen. Todo mundo que teña dereito a demandar tamén pode demandar, como é o caso. As consecuencias virán despois. Só pedimos, creo que en nome de todos e todas, respeto. Nada máis. Non sei quen quere intervir agora mesmo. Pero correspondelle ao don Serafín, que se vai de menor a maior, se vostede quere facer algún rogo. Para que nos dé tempo de entrar al 12, non quero tampouco. O micro. Bueno, vou ser moi breve. A ver, tres cuestións. Unha é sobre un escrito que presentamos a respecto dunhas reformas que hai na Avenida Celanova no número 33, onde se nos contesta por parte da Tenente de Alcalde respecto de que unha obra que está programada e que está en proceso de execución, e, bueno, perfectamente contestado e tal. Simplemente contrastar aquí un pouco que parece que se falou, non digo que por parte do Concello, pero sí que se lle exixe por parte de responsables da empresa de que se algún negocio ten que pechar ou abrir en horas, é dicir, para, digamos, posibilitar a reforma. Eu creo que a reforma hai que facela porque hai que facer as obras que hai que facer, pero hai que facelas sin que tamén perxudicar directamente nin a veciñanza, nin neste caso os negocios que están na contorna, que non poden... Entonces é difícil. Xa, pero quero dicir que o que non se lle pode tampouco exixir a ninguén, non, es que me pechar la tarde, para que... Non, é dicir, vamos a ver, o negocio ten que abrir porque ten que ganarse a vida, para eso están, evidentemente. Entón, as obras tamén hai que facelas sin que importunar necesariamente a estes negocios. E despois, dúas cuestións máis, moi breve, teño pendiente registralas, vounas a traer de palabra e ao longo do día as meterei por escrito, verdade que non tuve a posibilidade de facelo con tempo, disculpen. Un é ao respecto dunha solicitude de mellora sobre unha fonte que está en Cabeza de Vaca, na Cal, que é terreno, digamos, vinculado do Concello de Barbadás, donde hai pois unha fonte que ten escudos da cidade de Ourense, do Castelo Ramiro, etcétera, onde está nunha situación de moita precariedade ao respecto dos usos e de como está hoxe en ese... Bueno, simplemente vou enseñar unha foto, porque ten obras aquí, viguetas por arriba da fonte, bueno, cuestións de moito mal gusto respecto de como deber estar esta fonte. Entón, como temos pedido en outras ocasións, que se poda efectuar un estudio sobre a fonte en cuestión e pola en valor e pola restaurala da maneira que se crea máis conveniente. Meterei o escrito por registro ao longo do día. E depois xa, finalmente, e remato, unha cuestión que tamén quería traerte como moción, pero que finalmente non tuven os prazos para facela e a vou tamén a registrar ao longo do día na plataforma e vou facer unha solicitude verbalmente tamén para que, si efectivamente tamén a corporación e, sobre todo, o equipo de goberno, entende que isto pudera ter sentido. Bueno, a solicitude vai enmarcada nunha campaña de Vía Galega, onde se conmemora o 106 aniversario da creación das Hermandades da Fala. Vía Galega é unha asociación de ámbito cultural deste país e que está hoxe cunha campaña vinculada a esta cuestión, que xa no seu día se instalara unha bandeira nun lugar xenlleiro, como pudera ser, como foi na pista de esquí. Entón, o sábado 23 de novembro, ás 12 horas, vaise facer un acto senlleiro e un acto simultáneo en moitos concellos do país, e a petición que vai facer o BNG, xa digo por escrito, que agora fai verbalmente, un pouco para socializala con todas e todos vós, é se efectivamente poder darlle forma a isto tamén no noso concello. Na propia pista de esquí hai un formato de acto que é unha lectura de manifesto, unha declaración en este caso institucional, unha posible lectura de poemas, o izado da bandeira e finalmente rematar co canto do himno galego. Entón, eu xa digo, a registrarei ao longo do día e, sobre todo, na petición, na solicitude vai tamén
o cambio da propia bandeira, que está arfiañada, está nunhas condicións xa un pouco deterioradas, ainda que creo que se cambiou no seu día. Foi retirada? Bueno, eu a última vez que a vina bastante... Como había que baixala polo luto... Vale, perfecto, vina deteriorada, entón por eso quería reseñar tamén aquí. E é un pouco isto, socializalo por riba da mesa e por si así entendedes que se lle poda dar forma a este acto o sábado 23. Grazas. Grazas a vostede, don Serafín. Eu teño dous rogos Por e podo favor, dar você tamén xa... pediu a doña Chelo a palabra. Quen decida de vostede falar de primeiro. Podo ir ou non? Vale, perdón. Quen decida primeiro. Non la vin antes levantar nada. Nada, son dous rogos importantes e rápidos tamén. Unha foi, despois de ver a revisión do proxecto da mellora do saneamento de saneamento pluviais da Rúa do Viso, pois queríamos e rogábamos tamén que se levase a cabo a instalación de un maior número de rexillas ao longo da baixada da Rúa do Viso, sobre todo para unha mellor recollida das pluviais. Así o fixemos constar no Departamento de Urbanismo. Supoño que atende que se puxo en contrato con Vitoria outro día, bueno, xa falamos deste tema, non sei se tomaron algunha medida ou non antes de rematar o firme, porque ainda está, hoxe en día, ainda está sin rematar a obra, e ainda cabe posibilidades de mellorar, sobre todo, a implantación destas rexillas que non fagan o efecto embudo, sobre todo abaixo, na zona de entrada aos garaxes, ainda que se ampliou ali unha rexilla máis que xa vimos, pero posibilita que faga un efecto embudo a hora de tormentas. Non tan grandes como as que estaba vendo estes días no sur de España, porque evidentemente esas tormentas pois non vai haber forma de paralas, pero sí, aquí é unha zona onde no inverno hai moitas tormentas de menos calibre e que poden evitar moito tipo de inundacións nestes sótanos. Por outro lado, bueno, non sei se queres decir algo ao respecto. Sí, queria contestar que efectivamente estuvemos ali cos técnicos e o que desaconsellan é poñer unha rexilla no medio da rúa porque non é bo para o tráfico rodado e tampouco iba a solucionar a recollida de augas. Entón ampliouse nunha rexilla máis nesa zona a espera de nun futuro facer un cambio na beira rúa que é a solución técnica que nos ofreceron, que é reubicar o paso de peóns para un pouco máis atrás e aumentar reformar a acera de forma tal que dé a unha altura axeitada, porque agora mesmo ao haber tantas capas de asfalto, pois foi aumentando o vial ata por casi a altura do bordillo. Entón, nun futuro farás eso e agora provisionalmente faise a instalación desa rexilla. Ben, por outro lado, un rogo tema de deporte, que rogamos que leven a cabo se non é posible o arranxo, porque o arranxo do marcador creo que xa se intentou facer varias veces o cantador, quero dicir, do marcador do campo de fútbol dos Carrís, que leva máis de un ano sen funcionar correctamente. Entón, rogamos que é moito tempo xa dando a ver unha imaxe dun clube, bueno, un clube é unha escola que están funcionando todos os fins de semana e que non é a caído para este tipo de concello. Entón, rogamos que canto antes, por favor, se leve a cabo o arranxo, se non é viable, por lo menos o cambio dese marcador. Grazas. Gracias a usted, doña Chelo. Lo mío es rápido, señor alcalde. El Partido Popular tiene conocimiento de días anteriores de una reunión que hubo con los monitores de la Escuela de Fútbol, con la señora concejera de Deportes, y le ruego a usted que mantenga, yo no voy a valorar esa reunión, sé lo que ha pasado ahí dentro, pero no la voy a valorar porque cuando no estoy dentro, pues escucho las dos partes, ¿vale? Entonces, pues sí que le hago un ruego a usted que mantenga, sé que es conocedor de algún malestar de algún monitor, entonces antes de que esto vaya más y nosotros tengamos que entrar a valorar y ya traer pues a lo mejor alguna moción, que usted pues haga una reunión con los monitores y que le trasladen las inquietudes que pues en esa reunión se le hicieron a la señora concejera. No voy a entrar y solamente hacerle un ruego a usted que la máxima autoridad en este concello es el señor alcalde. Nada más. Por favor. Gracias, señor Teño alcalde. coñecemento da materia. Gracias. Simplemente... Gracias, Vitoria, que tú andas así, sin arranchar, pasa con él. Gracias. Levantamos a sesión.
Dame esta foto que xa non me acordo que é. Baixamos, pois, si que todos e todas as que queiran, baixamos a entrada. Ya, pero quítalo. Non, non, que sustituir. Claro. Pero dice quítalo. Ah, tú que no dices. Ah, dice Moncho. No, digo, claro, home, quitalo de momento non, claro, se fai falta por aí. Agora, como estou mellor que Sí. Veñen os vecinos que protestar aquí, Porque aquí viñeron os vecinos. Ya, por eso eu últimamente xa falo cos técnicos directamente, ya non sei. Sí, eso nada. Xa saben istes antes que se ve arreglar o de parada antes que a nosa. Porque a nos non modificaron nada, istes.